Vamos a dar comezo a esta sesión ordinaria do Pleno que, aínda que se celebra o 5 de outubro, é sesión ordinaria correspondente ao Pleno de setembro e que ten os seguintes puntos: aprobación das actas das sesións anteriores. Concretamente temos 3: 15 de 6 de 2020, 29 de 6 de 2020, 3 de 8 de 2020. Teñen algún comentario que facer ao respecto? Se non, procedemos á súa votación. Moi ben, pois votamos xa conxuntamente as tres actas. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Gracias. Pasamos agora a actividades de control e aí teño que dar conta de varios expedientes e decretos. Así dou conta dos decretos da alcaldía emitidos desde a última sesión plenaria, dación de conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno por delegación, expediente 755/2019, dación da conta de execución trimestral do orzamento 2020, primer trimestre, expediente 755/2019, dación da conta de execución trimestral do orzamento 2020, segundo trimestre, expediente 546/2019, dación da conta da liquidación do orzamento 2019, expediente 666/2017, dación da conta do período medio de pago e morosidade do cuarto trimestre 2019, expediente 721/2020, dación da conta do período medio de pago e morosidade do primeiro trimestre 2020, expediente 721/2020, dación de conta do período medio de pago e morosidade do segundo trimestre 2020. Pasamos entón, e con este esquema, a parte resolutiva, onde temos 3 puntos. O primeiro deles, expediente 2025/2020, moción de reclamación á Xunta de Galicia dos gastos orixinados polo COVID-19 nos centros de educación pública do Grove. Cedo a palabra ao señor secretario para dar lectura da comisión informativa. Sí, moitas gracias, señor presidente. Dase conta do ditame da Comisión Informativa Xeral reunida o 29 de 9 de 2020, no que se dictaminou favorablemente por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do PSDG-PSOE e 3 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, Esquerda Unida e Bloque Nacionalista Galego. A parte resolutiva deste ditame a seguinte: primeiro, exixir da Xunta de Galicia que asuma directamente os gastos de desinfección dos colexios ao tratarse, segundo coinciden numerosos ditames xurídicos, dunha competencia autonómica. Para ese fin, o Concello do Grove remitirá as facturas orixinadas polos gastos de competencias que son propias da Comunidade Autónoma á Consellería de Educación da Xunta de Galicia. Segundo, expresar o descontento do Concello do Grove polos problemas que están a xurdir no comezo do curso, froito da falta de diálogo con toda a comunidade educativa e tamén cos concellos a reclamar da Consellería de Educación, un cambio que permita afrontar os problemas que ocasiona a pandemia do COVID-19, dende o entendemento que entre todas as partes implicadas e non dende a imposición. Terceiro, a Corporación Municipal realizará un recoñecemento público ás direccións dos centros de educación pública local e aos docentes que están traballando arreo para garantir o dereito á educación dos nosos nenos e nenas. Cuarto e último, comunicar estes acordos á Xunta de Galicia e á FEGAMP. Gracias. Moi ben, cedo a palabra. Sí, moi ben, boas tardes. Bueno, pois eses serían os puntos que acaba de decir o señor secretario, os puntos da moción. Entendo que atendes todos e que lela enteira pois non procede. Simplemente eu que quería pedirvos o acordo de todos vos para solicitar á Xunta de Galicia que se faga cargo destes gastos, non porque consideremos que os concellos non teñen que garantir a seguridade dos nenos,
senón todo o contrario, porque consideramos que para garantir a seguridade dos nenos non nos poden impoñer máis obrigas das que xa temos e, en todo caso, cada administración debe asumir as súas obrigas e, en caso de querer facelo de maneira acorde cos concellos, porque as entidades locais somos as máis cercanas e as que nos sería máis fácil establecer estes protocolos de desinfección, facer un convenio cos concellos de maneira que a Xunta provea os concellos de cartos que vai a recibir por outra parte do Estado Central e garantir así a desinfección e que os rapaces van a estar en condicións adecuadas nos colexios. Non se trata de deixar de facer cousas, senón todo o contrario, de que a xente do Grove non perda dereitos. Non é só agora con esta nova imposición da Xunta da desinfección, sino con temas que xa vimos arrastrando de atrás, como a axuda no fogar, que agora subirá de prezo e ten que asumir esa subida, igual que nos últimos anos, os concellos e os propios usuarios, que son os máis afectados, sin que a Xunta asuma ningún euro máis nunca. A Lei de Benestar Animal, que acaba de aprobar a Xunta e nada, e coa que estamos de acordo, pero que supón para os concellos un gasto a maiores sin ningún tipo de financiación a cambio. Entonces, para que a xente do Grove non perda dereitos e poidamos seguir dándolle os servizos que merecen sin quitar de un lado para outros, pois pedimos o apoio de todos vós para reclamar á Xunta estes gastos derivados dunha situación extraordinaria e que entendemos que teñen que atender eles e que poidamos seguir atendendo aos nosos cidadáns como se merecen. Nada máis polo de agora. Moi ben, moitas gracias. Bueno, non precisei ao inicio deste pleno, pero como en todas as sesións plenarias, aquelas compañeros e compañeras que estén no uso da palabra, se así o consideran, poden retirar a máscara, sí? Ben, cedo a palabra a ver, porque os teño saltados, o 16 debe ser o señor Gonzalo. José. Ben, boas tardes a todos, a todas. Bueno, vamos a apoiar esta proposta. Consideramos que non é de recibo que se continue afogando os concellos con máis competencias, con máis gastos, como este, e menos nunha situación nunha pandemia, non? Que xa os propios concellos tiveron que asumir numerosos gastos durante eses días, esa época, e agora estánse asumindo, non? Tampouco compartimos que se manteñan as competencias da propia limpeza dos centros, xa que a competencia de educación deberían ser a limpeza dos centros tamén competencia. Xa di nesa moción que o marco normativo iba a asumir esa competencia que agora estaba provisional. Sempre foi dos concellos, pero establecíase que iba a ser agora provisional, e é certo que van 7 anos, non se feito nada, e quizáis esa é a batalla que deberíamos emprender tamén, dentro do Concello, dentro da propia FEGAMP. Dende Esquerda Unida xa os animamos a que emprenden xa esta loita, e nos vamos a apoialos nesta demanda, porque sí que é un gasto que realmente debería asumir a propia Xunta, non? O da Xunta xa é incomprensible para darlle de comer a parte, porque que podemos esperar tamén dunha entidade que está desmantelando os servicios públicos, a sanidade, a educación. Certo é que recibiron cerca de 93 millóns de euros do Estado para destinar a educación. Que alguén me explique onde están investindo eses cartos, pois non adaptaron os centros, non colaboraron cos centros na dotación de xel hidroalcohólico, mascarillas que tampouco lle estaban dotando completamente. Eliminaron mestres, xa non contrataron, xa non eliminaron. Por exemplo, do Colexio de Rosalía de Castro, que onde había 2 aulas cos seus mestres, decidiron eliminar un para crear unha aula única, que única razón era que cumplían un ratio, o sea, que baixaran un ratio que eles teñen establecido 25 alumnos, non? Cando a recomendación son 15 alumnos por aula para manter os distanciamentos, aquí unifícanse todas as aulas de 16 ou de 15, que baixaron e pasaron a unha aula de 25, que xa non se garanten os distanciamentos, non?
Xa hai que ver tamén o que sucedeu no inicio do curso dos institutos e FPs, que non había claridade, non había... retrasouse o inicio por culpa desa non claridade, e tamén sen esquecer que o propio Feijóo foi o que pideu que eses cartos que viñan destinados propios para a educación poder destinarlos ao que lle dera gana, non? O sea, foi o único presidente autonómico que fixo esa petición, é algo lamentable, non? Como dixemos, vamos a apoiar a moción, pero iso tampouco quita que podamos criticar a actuación tamén que fixo este goberno, non? Creo que tamén había unhas responsabilidades que creemos que non foron asumidas. Os gobernos locais son os máis próximos ás veciñanza, creo que debería estar moito máis realizar mellor esa tarefa, non? O protocolo da Xunta exixe a limpeza e desinfección extra dos centros educativos, transferir ao Concello esa obrigación, lógicamente ten un pouco de lógica porque as contratacións do servicio de limpeza xa dos propios concellos, entón era máis áxil, máis rápido. Outra cousa é que deberían colaborar coa financiación dese tipo de servicio, non? Pero creo que en lugar de asumir esa competencia e logo loitar para reclamar os gastos, como agora está facendo e como así fixeron numerosos concellos, fixeron ao contrario, montaron en rebeldía, dixeron que non farían nada, para logo acabar realizando esa tarefa, eso sí, un día despois do comezo das clases, porque o día 10 comezaron as clases e a desinfección dos centros realizouse o día 11. O sea, comezaron as clases sin esa desinfección previa ou extra das mañás, non? E o peor de todo é que, nós vímoslo así, que en esa rebeldía inclueu as AMPAs e os centros, a dirección dos centros, pidíndolles que eles mesmos, que non iba a facer nada, e que eles reclamaran á Xunta esa desinfección, non? Hai que asumir as loitas e que detrás veñan os demais, para non botalos por diante, que é o que lle gusta, parece que a este goberno facer sempre, non? E aparte ofreceron datos falsos, errados, falsos, porque na reunión das AMPAs o que nos din é que o gasto iba a ser, ou eles entenderon, 40.000 euros por centro. Igual non entenderon mal, pero eso foi o que nos trasladaron. Na publicación realizada no Facebook, na propia web municipal, que ainda está aí, fala de que o gasto iba a supoñer máis de 40.000 euros. Na declaración do 9 de setembro, que subeu todo grove o día 10, di que o gasto sería de 60.000 euros. E agora na moción vemos que o gasto tan só de 22.450 euros. Lógicamente, con este baile de cifras, é difícil tomarlos en serio. Creo que tamén é un indicativo un pouco de que non tiñan, dentro do Concello non estaban tampouco preparados para ese inicio do curso. Estuveron mareando perdiz, igual, co propósito de que ninguén os responsabilizara, non? Poño un exemplo tamén desa falta de previsión no plan Madruga. Nas declaracións do alcalde do día 9 falaba de que daba a impresión de que dicía que era un servicio que como que tiñan que asumir este ano, cando é un servicio municipal, sempre foi, para o cal abriron as inscripcións o día 9, un día antes do comezo das clases, abriron as inscripcións, cando anos anteriores se tiña aberto en finais de agosto, e máis na Voz de Galicia do 21 de agosto, a propia concelleira, unhas declaracións di, en os próximos días se va a abrir el plazo para que las familias puedan inscribir a los niños que precisen el servicio. Si próximos días significa 19 días, pero bueno, lógico, despois das fechas que se dan para o pexón, para reunións, para outro tipo de cousas, é lógico que tamén entren nesa dinámica de que os vindeiros sexan semanas, incluso meses ou anos, pero bueno, como lle dixen, vamos a apoiar a moción, sirve este rapapolvos para que por favor non volvan a cometer estes erros e actúen con un pouco máis de diligencia, sobre todo que eso, primeiro actúen, despois reclamen e despois vamos todos a axudarles a reclamar se fai falta. Nada máis por agora. Brevemente, moitas gracias. Alguna intervención máis? No. Señora Castro. Bueno, había solicitado el antes porque... Bueno. Ben, desde Omega decir que tamén, como non, vamos a apoiar esta moción porque pois todo que sexa que as administracións
teñen que ser responsables e cando ordenan algo teñen que poñer os cartos necesarios para que as accións se cumplan, pero as formas que empregou este goberno no inicio do curso, pois a verdade é que foron pois bastante erráticas, botándolle efectivamente o pulso á Xunta, pero deixando a toda a comunidade educativa nunha incertidume, que se o Concello non iba a facer nada, que se iba a facer algo, que non, que sí. A verdade que dun principio esta era unha cousa bastante seria como para reunir os portavoces e pois poñer a situación en riba da mesa e decir que o Concello actuaría con responsabilidade, pero que reclamaría con todas as forzas e con todo o seu dereito a instancia, neste caso a Consellería de Educación, a Xunta, por obligar a facer uns protocolos máis caros e pois non poñer as contrapartidas necesarias. Pulso que, por outra parte, parece que sempre que este goberno, que este alcalde botan ese pulso contra a Xunta, sempre seguimos perdendo. Entón, para que meterse en guerras nas que vamos a ir perdendo? Para que facer cabrear ou alarmar para total non sacar nada en limpo? Porque eso é o único que pode volver neste pobo, non? E como dato curioso, no tema este de educación, decir como é posible que unha reclamación de xa fai anos do Concello do Grove para desafectar as vivendas dos mestres e ampliar o espacio educativo dun colexio do Grove, da Rosalía de Castro, que a día de hoxe ten que andar cun comedor prefabritado, pois a 15 kilómetros en Cambados, a Xunta de Galicia paga do seu peto, a Consellería de Educación paga a demolición de unhas antigas vivendas de mestres nun colexio de Cambados para aumentar o patio e instalacións educativas. Exactamente o mesmo caso. No Grove e en Cambados. En Cambados, curiosamente, pois unha alcaldesa do mesmo corpo político que o goberno do Grove consigue cousas que no Grove non conseguimos. Eso ten que explicar aquí este alcalde. Como é posible que exactamente a mesma situación nun lado a Xunta pague e no outro lado o Concello non sexa capaz de conseguir nin sequera a desafectación? Polo tanto, neste caso, xa dicimos, vamos a apoiar porque é unha reclamación que consideramos xusta, pero tirar das orellas a este goberno porque non son capaces de facer as cousas ben e non son capaces de negociar ben en beneficio do povo. E moitas veces, cando temos que negociar con outra xente, pois por beneficio de terceiros ou polo beneficio propio, pois hai que tragar sapos e culebras. E aquí parece que non están dispostos a facer ningún sacrificio inda que sexa de cortesía polo beneficio deste povo. Xa digo, vamos a apoiar isto, pero este inicio de curso foi surrealista para todos os colectivos implicados e o Concello tiña que sair dando a cara, poñéndose de frente, defendendo a comunidade educativa, dicindo que sí, que por responsabilidade faría todo o necesario nos protocolos a facer, pero que non cesaría en reclamar hasta o último céntimo de gasto a maiores que provoca asumir os protocolos que poñen outros. Nada máis. Moi ben. Moitas gracias, señora Castro. Boas noites a todos e a todas. Cita a señora concelleira que cada administración debe asumir as súas obrigas. E nos citan aquí pois unha chea de legislación, de normativas, que a verdade eu non sei se non as leron ben ou que foi o que pasou, pero bueno, llevou a citar eu tamén outras normativas que tamén hai na que precisamente citan que a competencia da limpeza é do Concello. Artigo 25.2 da Lei 7/85 dice competencias propias: a conservación, mantemento e vixilancia dos edificios de titularidade local destinados a centros públicos de educación infantil, de educación primaria ou de educación especial é do Concello.
nesa mesma normativa que están citando na Lei 27/2013 do 27 de decembro, na que se basan vostedes para eludir a súa responsabilidade, se a leen ben, verán que non altera o vixente estatus de competencias en si do Concello, polo que a conservación, mantemento dos centros de educación infantil, de primaria e de educación especial continúan sendo competencias propias dos concellos. Eu, a verdad que, efectivamente, estou de acordo cos meus compañeiros, teño un baile de cifras na cabeza que non sei se son 60, 40, 25, o sea, despois de ler a moción ainda non teño claro de cantos gastos estamos a falar, pero, bueno, voume quedar cos case 25.000 euros que citan vostedes aquí, e antes llevo a decir, están falando de que, bueno, todas as administracións teñen que asumir as súas obrigas, pero resulta que 2 días antes do inicio do colexio estábamos aquí aínda sin saber que o que iba a pasar con todos os nenos e nenas do noso Concello, porque vostedes mantiñan ese pulso coa Xunta de Galicia e non querían facer as competencias propias e ser responsables neste caso para evitar de algún xeito a inseguridade a que estaban sometidos os colexios de todo o noso Concello. O protocolo que vostedes poñen como mi madre é unha cousa dificilísima de levar a cabo. Eu penso que se xa antes se viñan facendo as limpezas nos colexios, a limpeza lóxicamente ten que ser adaptada a todos os protocolos que marcan aquí, pero que esos protocolos non os marcou a Xunta de Galicia, os marcaron o día 28 de agosto no Goberno Central, cando convocou a todas as autonomías para abordar precisamente a volta aos colexios. Polo tanto, vostedes veñen de aprobar unha modificación orzamentaria de 600.000 euros para destinar para o auditorio, para a instalación dunha terraza que primeiro iba a ser para a xuventude, para Botellón, e despois, como viron que a xente se botaba en riba súa, camuflaron, digamos, esa historia a través dun área infantil con mirador, algo polo que lóxicamente ninguén se vai a queixar, para camuflar quizáis os case 7 millóns de euros os que se vai a levar o auditorio, se nos poñemos a sumar. Levan toda a legislatura anterior e tamén nesta legislatura facendo modificacións de crédito e malgastando os cartos de todos os veciños e veciñas do Grove con cousas innecesarias e non prioritarias para o noso Concello. Agora nos saen que non teñen 25.000 euros para invertir na seguridade dos nosos pequenos e prefiren lanzarlle a pelota á Xunta de Galicia. E o que máis me indigna é que vostedes son capaces de xogar precisamente con esa cuestión e buscar novamente un enfrontamento coa Xunta de Galicia. E ademais son capaces tamén de inducir a todos os que pasan polo seu despacho de que monten unha manifestación contra a Xunta de Galicia ou que protesten porque a Xunta non quere limpar os concellos. Fíxense o que vostedes lleves van dicindo a cada pai ou a cada director que pasa polo seu despacho. Fíxense como manipulan vostedes a súa conveniencia. Foron capaces de gastar no ano 2016 un total de 223.000 euros a maiores do que tiñan presupuestado na Festa do Marisco. Foron capaces o ano pasado de sobrepasar incluso esa cifra, posicionándose coa o maior déficit da historia da Festa do Marisco con 236.000 euros e non son capaces de gastar 25.000 euros na limpeza dos colexios do Grove. E aí están vostedes tamén cobrando o que cobran o ano, para iso non hai problema de gastarse 150.000 euros, pero temos problemas para gastarnos os 25.000 euros que costa a limpeza nos colexios. Miren, lóxicamente, penso que a limpeza ten que ser levada a cabo. Eu, dende logo, que non actuaría como a vostedes, ni non me estaría pelexando 2 días antes da apertura do Concello a ver quen limpaba, porque penso que o prioritario no noso Concello debe ser a seguridade de todos os nosos pequenos e todos os profesores que están aí. Citan aquí 90 e tantos millóns de euros que reciben para a educación.
Pero, bueno, si eso extrapolamos aos 313 municipios do Grove, pa que dá eso? E eso doulle o Goberno Central á Xunta de Galicia, que non saleu da Xunta. Fagan vostedes o cálculo a ver se lle dá para algo. E despois, bueno, tamén lle cito aquí que parece que a Xunta de Galicia non fixo nada. La Xunta trabaja en la contratación de 1.000 docentes para el año más difícil de la educación en Galicia. Sí, ríase vostede, pero o certo é que están en eso, non? E o protocolo que están facendo, o sea, que puxeron en marcha, a verdade é que a nosos hostaleiros mandáronnos limpar os baños 6 veces ao día. E realmente aquí, é dicir, eu puxen a ler o protocolo que poñen e que tampouco é tan mega dificilísimo de levar a cabo, non? Tampouco sei como cuantifican, o sea, cal sería a competencia da limpeza que teñen que asumir o Concello. Non sei como cuantifican vostedes a diferencia en sí, o sea, porque depende das horas que veñan limpando dentro dos colexios. Non sei como cuantifican vostedes esas cifras, pero dende logo que atónito, falan por aí de que están atónitos estamos nós co proceder que teñen vostedes, non? E sobre todo non sei cal é a diferencia entre a limpeza ordinaria e a limpeza a que teñen que verse, digamos, ter todos os colexios do Grove. Nada máis polo de agora. Moitas gracias, señora Galiñanes. Sí, boas tardes de novo. Primeiro de nada, quero agradecer o voto favorable de Esquerda Unida e do BNG a esta moción, e voulles a contestar un pouco aos puntos que non tiñan moi claro. Primeiro, este protocolo non foi comunicado ao Concello en ningún momento, de maneira oficial de ningún xeito, nin a través de mail, nin por teléfono, nin por rexistro, de ninguna maneira. A comunicación deste protocolo a esta concelleira e a este Concello foi a través dos directores dos centros. A Xunta o que fixo foi mandarlles a eles o protocolo e decirlles a eles, exixanlles vostedes o Concello que o cumplan. Entonces, por isto, estas declaracións de que non se iba a asumir este protocolo se fixo tan tarde. Non pretendíamos en ningún momento deixar os nenos sin seguridade, senón respostar á Xunta da mesma maneira que eles o fixeron. Dende o Concello se pideu unha reunión coa Consellería de Educación e se pidieron explicacións á Consellería de Educación de como se iba a realizar o inicio do curso. Non hubo contestación ninguna por parte deles. Por eso nos lles contestamos a través dos directores que nos non íbamos a asumir un protocolo que creíamos que non era competencia nosa. Eso non significa que os colexios estuveran sin limpar. Fíxose unha limpeza exhaustiva antes de iniciar as clases. É certo que o día 10 non houbo a desinfección de media mañá que houbo a partir do día 11. Pero sí houbo o día anterior unha limpeza exhaustiva de todas as clases e todas as zonas de uso común dos centros, ademais de toda a posta en marcha de outros anos. Si se comunicou ás AMPAs e ás direccións que o Concello non iba a facer esta dirección extra para que eles lle comunicaran a Xunta de Galicia e a ver si a través deles había algún tipo de contestación, se reunían con nós e facíamos algún tipo de actuación conxunta. En canto ao baile de cifras, ven debido a que nos diferentes protocolos, que non houve un solo, houve varias versións. Primeiro se falaba de 3 desinfeccións diarias, logo de 2, logo de 1, por eso os prezos variaron, porque sí se pediron orzamentos e sí se falou con empresas de desinfección para saber canto tería que asumir o Concello para poder levar a cabo estas desinfeccións. Por eso primeiro se falou de máis de 60.000 euros o ano, de 40.000 euros o ano. Sinto que algún AMPA entendera que era por centro, era en conxunto durante todo o curso escolar,
e o prezo que ven na moción é o prezo final que establece unha desinfección extraordinaria durante a xornada lectiva que comprende os baños e zonas de máis paso dos rapaces, como poden ser pasamans, pomos das portas, e isto é unha desinfección polo tema COVID, non unha limpeza. Nós non estamos falando aquí de asumir 5.000 euros máis ou 5 millóns de euros. Estamos falando de unha imposición, de unha competencia que non é nosa, porque isto non é unha limpeza, senón é unha desinfección debido a unha urxencia sanitaria, a unha emerxencia sanitaria, e os concellos non teñen que asumir estas urxencias sanitarias. Por iso se pideu un informe xurídico e non se fixo reclamación formal hasta que tuvemos un informe xurídico que avalara esta reclamación formal. Que máis? O plan Madruga, que tamén sí, non ten que ver con esta moción, pero sí é certo que este ano foi máis tarde, porque o plan Madruga sempre foi unha competencia municipal e sempre se atendeu con persoal municipal. Este ano, por diversas cuestións, non se pudo atender con persoal municipal. En un momento, a AMPA do centro estaba disposta a asumir parte da competencia do plan Madruga, finalmente non puideron asumila e por eso houbo que buscar outras opcións que fixeron que se retrasara o inicio da matriculación. O plan Madruga funciona igual que os outros anos, sí que é verdade que con un pouco máis de limitación de espacio debido a COVID-19. En canto, sí, a contestación ao señor Eladio de por que o goberno se mete en guerras que non chegan a nada. Pois simplemente porque consideramos que os nosos veciños non teñen que seguir perdendo dereitos. Todas as administracións poden, en un determinado momento, mover partidas presupuestarias para atender os gastos urxentes en detrimento de gastos ordinarios. Todas as administracións locais fixeron cambios nas súas partidas orzamentarias para atender a eses gastos. En cuarentena e despois dende o 13 de marzo ata aquí, dende o goberno do Grove, fixeronse movimentos en partidas orzamentarias para atender os gastos derivados da COVID, tanto en educación, como en servicios sociais, como en limpieza, como donde fixo falta facelo. Parece ser que a única administración que non pode facer eso é a Xunta de Galicia, que está esperando a que lle cheguen os cartos do Estado para saber a que pode destinalos. Pois nos cremos que os poden destinar antes de telo, sobre todo tendo o anuncio xa de cantos cartos van a ter. E poden destinalos a cumplir as súas competencias e non mandarlle aos concellos que asuman competencias que non son súas, facendo que se temos que quitar cartos de outras partidas, xa sexan 2 millóns de euros ou 5 euros. Son 5 euros que non se poden destinar ás partidas ordinarias que creemos que os veciños non teñen por que perder. En canto ás vivendas dos mestres de Cambaos, está usted equivocado nunha cousa. As vivendas dos mestres do Grove si se solicitou a desafección e non se concedeu a desafección, xa deixan de ser vivendas, pero non deixan de pertencer a educación, exactamente igual que en Cambados. Deixaron de ser vivendas, pero siguen estando afectadas para terreos educativos. É unha solicitude que o Concello de Cambados iniciou incluso antes que o Concello do Grove. E votaron a intentar vaciar as vivendas 2 anos. É certo que unha vez que se vaciaron as vivendas do Grove, o actual conselleiro, que era conselleiro de Educación no momento que se fixo a desafección, que deixaron de ser vivendas as do Grove, asumeu o compromiso de derrubalas, pero de palabra. Non temos todavía o compromiso por escrito formal orzamentario de que realmente a Xunta de Galicia vaya a botar abaixo ese edificio, que é o que eles propoñían, botar abaixo ese edificio e construir un ximnasio en condicións e un comedor en condicións. Eso é unha proposta da propia Xunta para a cal conquerían un convenio co Concello do Grove, o que nos estábamos dispostos a sentarnos con eles e a falar do que fixera falta. As vivendas están vacías, non hai ninguén que viva aí, seguiremos traballando para que esa negociación avance
e se chegue a derrubar ese edificio e ampliar o patio dese cole que boa falta lle fai, aparte de un ximnasio en condicións e máis aulas. Negociar supón que ten que haber dous. De momento, a Xunta todavía non nos recibeu para tratar este tema, pero seguiremos insistindo. Eu creo que con isto xa contestei tamén a señora Castro. Non estamos falando de o que é limpeza ordinaria ou extraordinaria, estamos falando de unha situación derivada de unha emerxencia sanitaria, de unha desinfección, e non se trata de cantas horas estén ali, senón que especificamente se trata de facer un traballo a maiores. O Concello do Grove, ademais de estar desinfectando polas mañás durante a xornada o que son os baños e o que lles dixen de pomos das portas e tal, ademais de eso, ten mercado un nebulizador para dar hidróxido de agua oxigenada, así falando coloquialmente, que é o desinfectante máis potente que se está utilizando agora mesmo en zonas quirúrxicas dos hospitais para desinfectar os 4 colexios. Estamos facendo unha desinfección moito maior do que se está facendo en ningún outro concello de Galicia, porque consideramos que os nenos teñen que estar seguros e temos que evitar que se propague o virus máis do que xa o temos no Grove, que o temos bastante contido. Entonces, non falamos en ningún momento de aforrar 20.000 euros. Falamos de que cada administración ten que asumir as súas competencias. Ademais de anunciar que vai a contratar docentes que van a ser todos eles contratados para cubrir as necesidades que xa viñan manifestando en anos anteriores de desdoble de aulas ou para cubrir o programa PROA, a Xunta debería contratar docentes para manter as ratios en 15 nenos, que é o que establecen os protocolos xerais do Estado, e non pedir primeiro que lle devolvan todas as competencias en educación mentras non había nada que facer porque estábamos en estado de alarma, e cando lle devolveron as competencias en educación pedir un protocolo común non vai a ser que eu faga algo que se exceda do que teño que facer. Entonces, cada un ten que asumir as súas competencias, e en educación a Xunta ten moito que facer en educación pública. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Teno. Nada máis. Simplemente, repetir que vamos a apoiar a moción, pero quería facer unhas puntualizacións, porque fala de que o baile de cifras ven derivado dos diferentes protocolos. Cando empezaron as reunións coas AMPAs, xa estaba o protocolo definitivo desde había semanas, entón xa tiñan claro cales eran as desinfeccións que deberían realizar. Non era posible ese tipo de bailes, pero bueno, sobre a posta en marcha da limpeza dos colegios tal, olvidáronse Rosalía, o patio exterior, que a verdad que hai erva ali que parece que non tocaron desde hai meses e meses. Comezaron as clases con esas ervas sin limpar, o sea que tampouco non fixeron esa labor tan exhaustiva como din, que non é como debería. Sobre que dicía a señora Castro de a que dan 95.000 euros, preguntaríame eu a que dan 1.000 mestres, porque hai numerosas aulas, hubo numerosas denuncias de colexios pedindo a división das aulas, sobre todo polos ratios de 25 alumnos. Temos exemplo en Cambados e aquí no Grove mesmo, o sea, non fai falta irse moi lonxe, pero podemos recorrer todo o país e veríamos numerosas os que non protestaron, porque Rosalía son numerosas as aulas que conta con 25 alumnos. Ardia, non sei se Ardia ten tal, o mismo, controlo Rosalía porque onde está meu fillo sei eses ratios aí, non? Pero eses 1.000 mestres non chegan a nada tampouco, non sei que deses 95.000, dicir que tamén os 93.000, que non é 95, 93.000 euros, son de axuda, pero algo terá que poñer tamén a Xunta para eso, non só facer uso deses cartos e non poñer nada por parte da administración autonómica. Nada máis. Moi ben, gracias, señor Outeiro, non? Sí. Só puntualizar que, efectivamente, a demolición das vivendas será para aumentar o patio e aumentar instalacións educativas, efectivamente un ximnasio, efectivamente un comedor que non hai, que hai un prefabricado, e
pois iso, se hai unha palabra, pois hai que ir encima desa palabra e exixir ter o mesmo trato, non ser máis, pero o que non pode ser é ser menos que outros concellos na mesma situación. E ademais isto supoño que moitísimos colexios de todo o país pois pasaría iso, que había antiguas vivendas de mestres que foron quedando obsoletas, vacías e moitas con edificios en risco pola obsolescencia das edificacións, non? E eso, decir que efectivamente vamos a apoiar a moción, pero que, xa digo, aquí non se reuniu os portavoces desde un principio para explicar a situación, para explicar ese pulso que se quería facer a través das AMPAs e dos directores e, polo tanto, non queiran que lle aplaudamos cando eu como pai outros pais pois estaban nunha incertidumbre tan grande que moitos pais consideraban non mandar os fillos ao colexio cando se falaba de que non se dubidaba da seguranza dos propios alumnos e nese inicio de curso pois oías a moitos pais pois plantexándose por non enviar os nenos ao colexio porque sería máis grande o risco de que fora o colexio de que quedara na casa e pouco máis que eso, puntualizar eso das vivendas e que espero que haxa un próximo comunicado, unha próxima moción para que isto xa é unha causa urxente. Non é de recibo que haxa un edificio agotado arquitectónicamente con risco de derrumbes no patio dun colexio. É que iso é terceiro mundista, iso é o peor que pode haber, non? Vale, nada máis. Ben, gracias, señora Castro. En contestación ao voceiro de Izquierda Unida, parece que, escoitando a vostede, tamén a concelleira do Goberno Socialista, parece que a Xunta non fixo absolutamente nada dende que se fixo esta pandemia. Creo que Galicia foi un dos referentes na actuación no que en cuestións COVID, e dende que se rematou o confinamento, pero é que fagan unha búsqueda en Google, axudas dende a Xunta de Galicia, o sea, estaban todas as semanas lanzando comunicados de axudas, incluso había axudas... Perdón, vostede creo que non está no uso da súa palabra. Silencio. Se non houbera, eu pregunto, se non houbera protocolo establecido por parte non da Xunta, insisto, estos protocolos se estableceron dende arriba, que pasa? Que vostedes non houvesen feito nada, porque a 2 días vista non tiñan intención, hasta que os pais se levantaron dicindo a ver que pasaba con isto, porque vostedes mantiñan o pulso a Xunta, pero aquí o importante que é limpar os concellos, ou digo os colexios, e manter a salvagarda e a seguridade dos nosos nenos, eso non importaba 2 días antes. Miren, insisto, e que repito, competencia do Concello o mantemento, a conservación e a limpeza deso. É como se de repente quero eu no meu hotel que sei que hai COVID e sigo limpando igual que sempre. Estamos nunha situación totalmente diferente e polo tanto habrá que extremar as precaucións e que xa non o teñen que impoñer dende ninguna parte, xa ten que salir de nós. Se o prioritario para nós é a seguridade dos nosos pequenos, penso que non lle ten que vir ninguén a impoñer ningún protocolo, porque xa debería salir de vostedes, e 2 días antes non saliu. Unha cousiña que se me olvidou antes cando comentou na súa intervención, que decía, fixo unha alusión á axuda no fogar. Xa o denunciamos nos fai unhas semanas, creo que vostedes non son os máis indicados para dar exemplos neste tema cando teñen en total desamparo dende marzo a xente precisamente por estas cuestións que non o denunciou o Partido Popular, senón que o veñen denunciando as propias familias afectadas. Entonces poñanse as pilas con respecto a isto, porque é un tema que sí realmente tamén preocupa, igual que o tema da seguridade dos colexios. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Galiñanes, e pechamos, vamos, e votamos. Solo para rematar, en alusión á última intervención, a axuda no fogar está perfectamente atendida. O que hai en este momento que non se iniciou, e yo pode explicar o meu compañeiro moito mellor, a ludoteca Vellos Tempos, que non ten nada que ver coa axuda no fogar
e se non se iniciou é máis por seguridade que outra cousa e atendendo a criterios sanitarios. É certo que hai que atender a máis criterios que os sanitarios, pero consideramos que agora mesmo a seguridade é primordial. Simplemente un pequeno dato para pechar unha comparación entre a primaria e a secundaria. En primaria, que as competencias de mantemento dos centros e de limpeza dos centros é competencia dos concellos, enviouse un protocolo a través dos directores para atender a esa desinfección. Había dúas maneiras de establecelo, e é poñendo un extra, contratando persoal extra ou horario extra polas mañás durante a xornada, ou cambiándolle o horario ao personal que vai pola tarde. E iso é exactamente o que están facendo en secundaria. O persoal de limpeza de secundaria vai parte da súa xornada pola mañá, desinfecta baños e zonas comuns, e iso supón que o traballo que iba a facer pola tarde queda sin facer. Entonces, a Xunta está desatendendo a desinfección e limpeza dos nenos de secundaria. Outro dato en canto á contratación de mestres. O retraso no inicio da secundaria e a FP débese exactamente a eso, a que a Xunta non lle comunicou aos centros si podían dispoñer dos mestres ou profesores extra que necesitaban para desdoblar as aulas para que os nenos pudieran estar a 1,5 metros de distancia, que é o que lle marcaron no último protocolo uns días antes do inicio das clases. En canto ao baile de datos, é certo que houve varios protocolos, pode haber un erro en algunha das intervencións, pero o protocolo que di que había que facer unha soa desinfección extra foi comunicado, se non recordo mal, o 8 e as clases empezaban o 10. Así que non hai tanta antelación na comunicación. A pesar de todo isto, quero decir que o Concello vai a atender as súas responsabilidades, pero reclamará todos estes gastos, agradece o voto a favor de Esquerda Unida e o BNG e lamenta que o Partido Popular non este de acordo en defender os intereses dos veciños, en este caso dos máis cativos, en esta moción. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Procedemos á súa votación, entonces. Votamos moción de reclamación á Xunta de Galicia dos gastos originados polo COVID-19 nos centros de educación pública do Grove. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Pasamos agora ao punto número 2 desta parte, expediente 1904/2020, aprobación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola inscrición nas probas selectivas. Cede a palabra ao señor secretario. Sí, moitas gracias, señor presidente. Dase conta do ditame da Comisión Especial de Contas adoptado en sesión desenvolvida o 29 de setembro de 2020, do que se dá conta do extracto da parte resolutiva. Sería... Disculpen, un momentiño. Imos ás competencias locais recoñecidas nos artigos 133 e 144 da Constitución e polo artigo 106 da Lei 7 de 1975. Este Concello considerou necesario e oportuno aprobar a ordenanza fiscal reguladora da taxa pola inscripción nas probas selectivas do Concello do Grove, co obxecto de asegurar o equilibrio económico-financeiro, permitindo dispoñer de recursos que financien parcialmente tales procesos de selección, tendo en conta que tales procesos teñen un custo e que dito custo de ser soportado se quere en parte polos beneficiarios de tal actividade, pola necesidade de que existe un compromiso e seriedade nas inscripcións ás correspondentes probas de selección de personal. De acordo co artigo 25 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, unha vez aprobada provisionalmente a ordenanza polo Pleno da Corporación, someterá a su expediente información pública no tabuleiro de anuncios e no boletín oficial da provincia durante 30 días, como mínimo dentro dos cales os interesados poderán examinar o expediente e presentar reclamacións que
que estimen oportunas. Asimismo, estará a disposición dos interesados na sede electrónica e deberase publicar un anuncio nos diarios de maior difusión. Finalizado o prazo de información pública, adotarase acordo definitivo que proceda resolvendo as reclamacións presentadas. No caso de non presentarse as reclamacións, entenderase definitivamente aprobado o acordo a tento provisional sen necesidade de acordo pleno. A vista do exposto, vista a proposta da técnica de intervención e persoal e a Tesorería Municipal, propuxese ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: aprobar de forma provisional o establecemento da taxa pola inscripción nas probas selectivas de persoal do Concello do Grove, aprobar provisionalmente a ordenanza reguladora da taxa pola inscripción nas probas selectivas do Concello do Grove nos termos que se indican no propio ditame. E terceiro, someter o expediente a información pública no tabuleiro de anuncios do Concello no boletín oficial da provincia durante 30 días hábiles, dentro dos cales os interesados poderán examinar o expediente e presentar reclamacións que estimen oportunas. Así mesmo estará a disposición dos interesados na sede electrónica e deberase publicar un anuncio nos diarios de maior difusión da provincia. En caso de non presentarse ninguna reclamación durante o demandito prazo, entenderase definitivamente adoptado o acordo a tentón provisional. Despois de someter a proposta a consideración da Comisión Especial de Contas, ditaminou-na favorablemente por 3 votos a favor dos concelleiros presentes do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, 3 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal do Partido Popular, Esquerda Unida e Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Ben, gracias. Pois como acaban de escoitar, eu creo que acaba de expoñer claramente o que a proposta en este punto, taxa pola inscripción de probas selectivas, o que se traslada é o que ocorre xa en outras administracións, tanto locais como autonómicas, provinciais, autonómicas ou estatales. Trátase de establecer unha taxa para todas aquelas probas selectivas necesarias para incorporación en postos de traballo, pois se estableza unha taxa pola mesma, cousa que non estaba ocorrindo e que estábamos constatando, como ben acaba de recoller o secretario, un desequilibrio económico-financeiro entre os custos de xestión que provoca todo o proceso de selección e todo o proceso, de probas selectivas e de selección e a falta de compensación de ingresos por este servizo. Así pois que decidimos hoxe traer esta taxa reguladora que se porá que despois de todo o procedimento se porá en marcha, porque aquí eu creo que o interesante é que haixa probas selectivas para a incorporación de postos de traballo, para ocupar postos de traballo, e pensamos que iso é o realmente interesante que pode estar ocorrendo aquí no Concello. Ben, abrimos polo tanto un turno de intervención, señor Otero. Boas. Non vamos a apoiar esta proposta. Consideramos que non foi consensuada nin comunicada aos sindicatos, nin co comité de empresa do Concello, e nin tampouco nos foi comunicada, digamos, aos grupos municipais, ou polo menos ao noso. Entón, non estamos de acordo coas formas. Aplícase a todas as contratacións, aos fijos e incluso aos temporais, algo do que non estamos tampouco de acordo. Considerámoslo lógico, porque ao final todas as pruebas que se fan neste Concello son temporais, porque non existen, non se dan sacado as sopes nin os postos fixos. Entón, é un pouco normal, son os que realmente ocasionan este tipo de gasto que din vostedes. Non ofrece bonificacións, como outros concellos, parados, minusvalias, etc. Un exemplo, Sanxenxo, creo que só saca para os fixos, e con bonificación incluso do 100% para parados de longa duración. Vila García só se fai para plazas fijas, en Meis só para plazas fixas, en Meaño non é ordenanza, pero aplican para os temporais 5 euros de tasa, non 10. Vilanova si teñen para fixas e temporais, pero Caldas ten bonificación do 50% para parados de máis dun ano. En este Concello, aplícase unhas tasas que non nos parecen moi lóxicas para todo o tipo de contratación, fixas e temporais. Entón, non compartimos esas formas, pero sobre todo a de que non fora nin comunicada nin consensuada cos comités da empresa. Nada máis por agora. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí, tamén desde o BNG queremos rexeitar este tasazo que ven hoxe aquí o
este goberno a poñerlle ás persoas que buscan traballo, porque este goberno que quere é cobrarlle aos que buscan traballo, por anticipado, ademais, porque sin tasa xa non inscriben a xente, e, efectivamente, non creemos que sexa de recibo que se poña a tasa así sin máis obrigatoria para todos os que se queran inscribir, sin facer exencións a desempregados, sin facer bonificacións a censados no Grove, por exemplo, como si ocurre nas tasas, por exemplo, por celebración de bodas, etc., que os que están censados no Grove pois pagan a metade, e aquí non. Eso, facer unha reflexión, unha persoa que ao mellor pois está buscando traballo e se inscribe en 10, en 15, en 20 concellos, pois ten que dispoñer ao mellor de 500, 600 euros en tasas con este modelo que intenta aplicar aquí o Grove. Entón, creemos que non é de recibo, había que primeiro xustificar moi ben eses supostos gastos administrativos ou de tramitación que non deixan de ser funcionar no seu horario os que teñen que facer iso, polo tanto que non nos parece xustificable este tasazo que se quere poñer, como digo, por buscar traballo, cobrar a quen busca traballo, e, polo tanto, sen comunicalo antes aos portavoces, sin intentar sacalo por consenso, sin negociar nada, pois, por suposto que estas formas non son as que quere o BNG para o goberno do Grove, e non temos máis que votar en contra e rexeitar este tipo de manobras deste goberno, nada máis. Ben, gracias, señor Castro. Ben, pola nosa banda, digamos, podemos entender, lóxicamente, todos a problemática que se pode xerar co tema de cando hai unha convocatoria, que seguramente por parte dos técnicos reciben un aluvión de propostas, o podo entender porque eu me pasa o mesmo a escala lóxicamente moito menor, pero é que si é certo que cando se saca unha convocatoria a mellor cheganche 300 currículums e resulta que chega o momento das entrevistas e no mellor de 300 convocas a 100 ou a 150 e se che presentan as entrevistas 20. Polo tanto, conleva un traballo bastante arduo con todo isto. Eu penso que habría que darlle unha volta a este tema, porque si ben é certo deberíanse contemplar certas bonificacións e exencións, e sobre todo consideramos pola nosa banda certamente injusto. Outro día nos explicaban na comisión que era precisamente para evitar que a xente se presente sin máis, que se presente logo non aparezca no momento. Consideramos injusto isto para os que sí se presentan, si chegan a participar nas probas, non? Quizáis ao mellor o que sería xusto sería que aos que sí se presentan se lle devolvese esa tasa, é a proposta que nos facemos, pero sí que entendemos que certamente hai que regular este tema porque bueno, xera bastante traballo no que é un período de contratación. Nada máis. Moitas gracias. A ver, aclarar unha cousa primeiro. Esta tasa non é unha penalización, é dicir, eu preséntome para facer unha prova selectiva no Grove e se me presento me devolven os cartos e non me presento non me devolven. Non, isto non é unha penalización en ese sentido. Isto é unha taxa por un servicio que o Concello do Grove dá para acceso e inscripción nesas probas selectivas, como está pasando en todas as administracións posibles. Falábamos de educación. Pregúntenlle vostedes a todos os pais e nais canto tuveron que pagar de tasas para que os seus fillos este ano se presentaran á ABAU. E canto están pagando todos os anos. E canto pagan toda esa xente que se presenta ás oposicións de Xunta de Galicia ou de outras administracións. Que se paga. Digo, señor Outeiro, tasazo. Bueno, os calificativos cada un os pon como considere, pero que me digan que 10 euros é un tasazo, desde logo, bueno, pois que lle vamos a facer? Sinceramente, non compartimos esos calificativos, e non sei por que sorprende tanto cando en todos os concellos, en todas as administracións, Diputación, Xunta, Estado,
hai tasas moitísimo máis costosas da que hoxe estamos falando. A do Grove é máis cara que outros concellos? Sí. É máis barata que outros concellos? Pois tamén. Isto é un análise económico-financeiro que fan desde os servicios de intervención e de tesorería, como corresponde, e establecemos esta taxa. Eu, sinceramente, eu creo que a xente o que quere é facer probas e intentar ocupar un posto de traballo. E se por 10 euros se van a botar atrás, dudo moito. Eu, sinceramente, dudo moito. O que ten interese e quere conseguirse postos de traballo vai a facelo. Pero insisto, que creo que calqueira de nós temos pagado taxas por presentarnos a probas selectivas, por facer trámites coa administración, facer exames e facer outras cuestións. E as pagamos e non decimos nada. E agora que ven o Concello de Grove e, bueno, nada menos que un tasazo que impón este goberno. Bueno, non compartimos as xustificacións e argumentos que acaban de trasladar, e a nosa intención é sacala adiante, votala, publicala e que se poña en marcha, porque, sinceramente, creemos que corresponde, como toda taxa, a cubrir os costes do servicio que o Concello de Grove ofrece a todas estas persoas que se queren inscribir para facer probas selectivas. Tampouco creo que ni tan exagerado ni cuestión de estar discutindo moito máis. Non sei se queren intervir algo máis, senón xa procedemos á súa votación. Sí, señor Otero. Simplemente dicir que se pudo ter consensuado e incluso aplicar bonificacións, como tiña comentado. Non, en ningún momento dixen que non estuvera de acordo con que se teña que aplicar algún tipo de tasa por estas probas, pero eso, teña en conta que moitos das persoas presentanse a 2, 3, 4, incluso 5 probas nun ano ou máis para os postos temporais do noso concello, de concellos limítrofes. Entón, consideramos un pouquiño un pouquiño caro ese aspecto, non? Se digo que moitos concellos incluso para os temporais son 5 euros, que ao final sí que poden ser un pouco máis cuestión, o sea, unha especie de tasa asumible, que non 10 euros por cada unha delas, nada máis. Ben, gracias, pero vostede mesmo acaba de decir, señor Otero, é dicir, entre 5 e 10 euros, de verdad que estamos a discutir por esta cuestión. Creo que, sinceramente, por certo, se isto foi falado, consensuado cos sindicatos e comité de empresa, por qué? Por qué? O goberno ten autonomía propia para tomar estas decisións, que non acabo de atopar a explicación de por qué temos que someter isto. Ademais, por lei non é obligatorio. E despois, porque que ten que ver os sindicatos e o comité de empresa nunha tasa para a inscripción de probas selectivas? Non acabo de entender, pero bueno. Señor Outeiro, ten pedido a palabra? Sí. Sí. Bueno, empezo polo final. Pois, porque os sindicatos algo saberán de emprego de traballadores, das necesidades dos traballadores e de como está o mercado laboral e como está pois os requisitos que se lle piden aos traballadores para acceder aos postos de traballo. Despois, outra cousa moi importante para establecer o prezo. Aquí en ningún momento se nos dixo o custe de tramitar ningún expediente. E fala vostede de 10 euros. Pois poña todos a 10 euros. Por que non se poñen todos a 10 euros? Porque, que pasa? Que nun a un botan 4 horas cun expediente en outro tipo solo unha? Ou así aquí non hai custes? Por que establecen distintos precios? Por que? Porque custa máis? Pois explíquese na proposta e dígase, no, pois fíxese usted, se ven un diplomado, pois en cambio un bachiller, pois a fotocopia do título de bachiller debe ser máis barata e a fotocopia dun diploma para ser máis cara. Entende? Non é de recibo. E falou dos 10 euros, claro, fala da menor, pois poña 10 euros para todo o mundo. Poña 10 euros para todo o mundo. Poña bonificacións para os censados no Concello. Poña bonificacións para os desempregados. Faga o que ten que facer un goberno, gobernar e intentar, pois, cada un, según a súa capacidade, pois, pedirlle a tasa correspondente. Xa lle digo,
non nos convence. Non nos convence. Primeiro porque, efectivamente, aquí non se puxo nin un euro de coste. Non o pon ningún momento canto custa, que sabemos que hai custes, pois por suposto que hai custes. E se ten que vir un tribunal, pois a xente do tribunal cobra. E se pois hai que facer exámenes ou probas ou que sexa, pois facer xa o papel, o tempo vale cartos, pero póñase por escrito e se faga división e se cobre o xusto e necesario a cada un. E xa lle digo, falou de 10 euros, póñenlle 10 euros a todo o mundo e votaríamos a favor. Ben, gracias. Creo que nin así votarían a favor. Nos tratamos... Mire, vostede me di que dé argumentos para tratar de convencelo, e que, de verdad, que non merece nin a pena intentar convencelo, porque con estes argumentos sei que vai ser imposible convencelo. E non mezclemos, permítame a expresión, que por castiza creo que é moi significativa, non mezclemos churras con merinas. Está falando dos sindicatos, algo sabrando. Claro, e cos sindicatos nos reunimos para falar da plantilla, para falar das condicións laborais, para falar da RPT, para falar de outras cousas. Pero para unha taxa fiscal, no, señor, no. Nos estamos confundindo. Non temos claro cal é a función que ten que tomar un goberno e cal é a administración local. Cos sindicatos e comité de empresa nos reunimos todo aquilo que nos temos que reunir. Pero para aprobar unha taxa, por favor. E que vamos... En definitiva, son argumentos que cando se buscan argumentos hai miles e infinitos. Outra cousa é que sean máis coherentes e máis convincentes e sólidos. Eu creo que aquí, sinceramente, non están ofrecendo ninguna razón convincente. Bueno, en definitiva, é a proposta que traemos a este pleno e a que vamos a votar a continuación. Por lo tanto, aprobación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola inscripción nas probas selectivas, votos a favor, abstencións, en contra. Ben, 3, 6, 8, sí, vale, aprobámoslo por maioría. Gracias. Pasamos ao punto número 3, expediente 667/2020, modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación dos servicios de redes de sumidoiro e depuración de aguas residuais. Señor secretario. Sí, un segundo. Dase conta do ditame da Comisión Especial de Contas da sesión desenvolvida o 29 de setembro de 2020, dada conta do informe proposta do Servicio Técnico de Medio Ambiente e da Tesorería Municipal en relación coa modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa do Servicio de Redes Sumidoiros e Depuración de Aguas Residuais, visto o informe das alegacións, proponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, desestimar parcialmente as alegacións presentadas por Engrobes e a desestimación total das presentadas polo señor Padín Otero polos motivos indicados no informe do Técnico de Medio Ambiente e da Tesoureira Municipal. Segundo, estimar as alegacións presentadas por Engrobes parcialmente e pola mercantil Bolton Food SL en base ao informe emitido polos enxeñeiros da empresa Lagares OKSL, José Antonio González Ferreira e Francisco Javier Centeno Meijeiras, no sentido de incorporar a modificación da ordenanza un apartado no que se considere a obtención da base imponible da taxa daqueles abogados que teñan sistemas de depuración con autorización de vertidos por parte de Augas de Galicia, mediante contadores volumétricos ou mediante a estimación obxectiva. Terceiro, retrotraer o procedemento da aprobación da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servizo de redes de sumidoiro e depuración de augas residuais, a fase do informe técnico económico, debendo incorporarse ao mesmo as modificacións necesarias. Unha vez modificado o preceptivo estudio de custos, o expediente deberá ser sometido novamente á aprobación provisional do Pleno, así como o trámite de información pública consoante o disposto no artigo 17 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Cuarto, notificar este acordo a aquelas persoas que tiveran presentado alegacións durante o período de información pública. Despois de someter a citada proposta a consideración de Comisión Especial de Contas, esta dictaminou favorablemente por 3 votos a favor dos concelleiros presentes do Grupo Municipal do PSDG-PSOE,
e 3 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, Esquerda Unida e Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Moitas gracias. Como acaban de escoitar, traemos aquí, despois de todo o procedimento o procedimento necesario para a aprobación da taxa de sumidoiro de depuración. Bueno, se teñen presentado unha serie de alegacións que non foron estimadas, pero sí hai outras alegacións que foron estimadas, e iso nos obliga a facer unha modificación na propia taxa de sumidoiros e depuración e volverá a reiniciar, digamos, o procedimento de aprobación. Por lo tanto, primeiro teremos que facer esas modificacións en base ás alegacións presentadas e que se teñen que estimar porque tiñan sustento para elo, facer esa modificación dentro da taxa e traela novamente ao pleno para a súa aprobación provisional, publicación e aprobación definitiva se así procedera. Por lo tanto, hoxe o que se trata aquí é de votar a modificación da ordenanza en base ás alegacións presentadas e que foron estimadas polos servicios técnicos e asesores do Concello. Señor Otero. Ben, fíjate por onde hoxe vamos a usar os 3 tipos de votación que se nos permiten. Vamos a absternos nesta ocasión, pois así como aceptamos, estamos de acordo coa alegación, que se aprobe a alegación de Bolton, non compartimos que nos acepten as outras, pois era unha das cuestións que nos defendíamos, a inoportunidade da subida das tasas, a insuficiencia de información pública e o que consideramos tamén unha subida moi brusca, non? E ao final casi se nos dá razón, porque o informe que nos ofrecía moitísimas dudas, que dicíamos que estaba feito a medida para ese incremento que para nós non era xusto, non contemplaba esta situación das empresas que xa teñen as súas propias depuradoras, e costou máis de 7.000 euros. Al final fainos volver para atrás, volver a convocar outro pleno para estas situacións e volver a convocar un pleno para a aprobación definitiva dunha ordenanza que vai a supoñer unha subida aínda maior, porque, lóxicamente, habrá que axustar todas eses cartos que esas empresas nos van a abonar para que volvan a darlle as contas a vostede. Entón, vai a supoñer unha subida aínda máis brusca. Eu emprazo a que, se van a facer esa subida, que a fagan de forma paulatina, asuman os gastos, os custes que vai a supoñer durante este próximo ano e volvan a facer subidas, pero sempre, como dixen, paulatinas, que era o que nós reclamábamos naquel pleno, que as tasas teñen que ter unha subida paulatina ano a ano e non esperar 5 ou 6 anos para subir de golpe a todos os veciños, e menos na situación na que estamos. Nada máis. Moitas gracias, señor Outeiro. Si, eu primeiro quería empezar por unha cuestión de orde. Aquí que ímos a votar exactamente? Si se aproba, farán enseñar modificacións. Si se rexeitara, quedaría a ordenanza tal cual. Non, se se rexeitase, en principio debese resolver sobre as alegacións de alguma maneira ou outra. É dicir, se require para, se non se presentan alegacións, é cando se entende aprobado definitivamente. Pero se presentan alegacións, o pleno ten que resolver sobre as mesmas, estimándoas ou desestimándoas. Sí. Entón, si aquí, si este punto de orde do día se vota en contra e sale rexeitado, quedaría a ordenanza tal cual, entendo? Se me permites, si moitas veces ocorre eso, se presentan alegacións, se consideran que non se estiman, que non teñen sustento, e polo tanto se rexeitan e a tramitación sigue o mismo. Se hoxe aquí votamos en contra, e eu estou falando xa, estou aquí solapando o asesor xurídico que é o secretario, se votamos en contra desta modificación, non lle estamos facendo caso a ninguna das alegacións e polo tanto a taxa se seguiría adiante e entraría en vigor. Tal cual está. Tal cual está. Vale, que pasa? Que Lóxicamente, eso nos deriva directamente a un contencioso cunha empresa que os técnicos municipales acaban de decir que ten razón na súa alegación. Non sería moi responsable políticamente se hai un informe técnico que di que a alegación presentada por unha empresa, en este caso acaban de falar Bolton, e parcialmente en Groves, somos conscientes deso,
e polo tanto a taxa, digamos, tambalease, non sería responsable políticamente que os que aquí nos sentamos hoxe votáramos en contra da proposta e seguiremos adiante coa taxa. Creo que eso non ten moito sentido. Ben, pois é así. Un acordo mixto, digamos, porque hai unha parte que é a desestimación parcial das alegacións e outra parte que son a estimación de algunhas, non unha estimación absoluta, sino sería parcial, entendo que en todo caso debería facerse unha emenda propoñer ou estimación para ou estimación absoluta ou non a estimación total, nese caso entendo que é o que digo, señor alcalde, que se estima as alegacións de plano e cando proceder a opción de acordo definitivo. Non sei, algo que debería estudiar con máis calma, neste caso o que propoño sería deixarlo fora da ordenanía, porque a ordenanía teria un informe jurídico sobre as consecuencias. Habería que estudiarlo con máis... Pois eu creo que sería o mellor, porque se trae unha cousa a votar e non sabemos moi ben o resultado da votación. Creo que nos estamos volvendo a confundir. Aquí pon claramente modificación da ordenanza fiscal, este é o acordo que traemos. Modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación dos servizos de redes sumidoiros e depuración de aguas residuais. Por que traemos unha modificación cando hoxe tiñamos que traer a aprobación definitiva? Que se non houbera ninguna alegación xa quedaría. Traemos unha modificación, que isto é o que se vai a votar. O que se vai a votar é a modificación da ordenanza fiscal. En base a que? Que hai unhas alegacións que non se estiman, pero hai outras que sí. E como acaba de ler o señor secretario antes na súa exposición, esas alegacións que se estiman obrigan a modificar a taxa. Polo tanto, hoxe o que vamos a votar é modificar a taxa. E eu non vou a propoñer retirada, porque o goberno sí que vamos a votar esta modificación da ordenanza. Polo tanto, isto nos vai obligar a traer unha nova ordenanza fiscal reguladora desta taxa con as modificacións pertinentes en base ás alegacións presentadas. E iso é o que vamos a votar. Por lo tanto, vamos a votar xa que se acorde modificar a taxa para que, como ben decía nos acordos que leeu antes o señor secretario, se falaba da modificación e posteriormente iniciar o proceso de aprobación inicial, publicación, etc. por parte do Pleno. E esa modificación a que se debe? As alegacións que sí, polos informes técnicos que temos que estimar e, polo tanto, temos que introducir e recoller. E iso, o acaba de dicir o compañero de Escardonida, e non lle quito razón, esa modificación que vai consistir? Bueno, pois, entre outras cousas, vai consistir que, a parte das empresas que se teñen estimada a súa alegación porque teñen unha autorización propia de vertidos e, polo tanto, están depurando e vertendo xa directamente ao mar, non corresponde aplicarlle a taxa. Que significa eso? Que o resto dos suxeitos pasivos desta taxa e da base imponible sí que vamos a ter que repartila entre consumo doméstico e consumo no doméstico, comercial e industrial, para recalcular a taxa que por consumo, como ben sabe, vai por tramos de consumo, e se lle vai aplicar a cada un deses segmentos, o doméstico e o non doméstico. E iso é o que vamos a iniciar desde hoxe coa aprobación desta modificación. Porque, ademais, hai outro condicionante. Falamos moito de gastos, de orzamentos e de modificacións, pero miren, os costos da EDAR, que están estimados en máis de 300.000 euros ano, se non aprobamos a modificación da ordenanza fiscal reguladora desta taxa antes do 31 de diciembre deste ano, non entrarán en vigor o ano que ven, o exercicio 2021. Por tanto, non vamos a ter esos 300.000 euros, que era o que dicía o señor Otero, cousa que non comparto. A subida de taxas paulatina non ten moito sentido. Aquí temos un coste que nos ven este ano, o ano pasado, pero que desde este ano estamos asumindo o 100%, e, polo tanto, hai que facer este coste. E que, a nivel municipal, dígame vostedes outra ferramenta, ou sacamos 300.000 euros do orzamento, ou
xeramos unha taxa que nos permite ingresar eses 300.000 euros, que é un coste que nos anos anteriores non tiñamos e que deste ano temos pola xestión da depuradora a nivel municipal. É que non hai máis. Por certo, se a Xunta de Galicia asumira a xestión como nos pedimos, como está facendo en Cambados, por poñer un exemplo, sería a Xunta de Galicia que teria que cobrar a taxa directamente aos veciños e veciñas do Grove. Pero como eso non é así, en Cambados se o fixeron, aquí non, pois temos que asumir nós. E non queda outra, A min estas cuestións que xa lles digo, argumentos políticos todos, pero a realidade orzamentaria é a que é. Hai que ter ingresos para financiar os gastos, porque senón isto non dá. É imposible, imposible. E despois falamos de que si, total 25.000 euros a maiores da desinfección de educación, de que vai? E 10.000 euros da lei de benestar animal, que máis dá? E os 450.000 de asistencia do domicilio, que máis dá? Como hai que darlle o servicio aos veciños, vamos sumando, e resulta que ao final non hai cartos. E ao final non hai cartos. Lóxicamente, vostedes desde a oposición podrán argumentar moitas cousas, que si, o que decían antes no punto anterior, que si nos vamos no déficit da Festa do Marisco, a diferencia entre ingresos e gastos da Festa do Marisco. Non quero sonar, desde logo, prosaico, nin que se me tome por donde non é, pero desde logo creo que o 100% dos empresarios do turismo do Concello de Grove estarían asinando hoxe 200.000 euros de déficit na Festa do Marisco do 2020. Todos. Por qué? Porque significaría que estaríamos celebrando a Festa do Marisco este ano. Esta é cuestión de xestión municipal. Por lo tanto, sí, temos que aprobar isto, porque ademais, xa lles adianto, estamos traballando na modificación desta ordenanza e eu espero que no momento que o informe este completo, cumplido todos os requisitos técnicos, traela a un pleno e seguramente xa lles adianto que será un pleno extraordinario en este mismo mes de outubro, porque hai que facer un percorrido de publicidade e de plazos que temos que cumplir antes do 31 de decembro, e desde logo non nos podemos ir de aí. Non nos podemos ir de aí. Por eso o Goberno si vamos a aprobar esta modificación, que é o que traemos hoxe aquí, para iniciar xa o procedimento de traer unha taxa modificada por esas alegacións e que desde logo atenda ao principal, que é acometer o gasto de xestión que para o Concello de Grove lle supón a EDAR. Sí, señor secretario. Antes de proceder a votación, para aclarar a cuestión que formulaba o señor concelleiro, vamos a ver, estas cuestións son de plantelas na comisión informativa, que para eso se convoca, non? Para debatir os asuntos que van a pleno. Entón, de acordo co artigo 97 do ROF, se pode presentar un voto particular que se define como a proposta de modificación dun ditame por un membro que forma parte da comisión informativa. Neste caso, deberá acompañarse o ditame desde a seguinte aprobación pola comisión, ou ben unha emenda que é a proposta de modificación dun ditame. Neste caso, se se propón algo distinto ás alegacións, meses en sentido negativo ou positivo, estimar ou desestimar, deberían presentar unha proposta alternativa e se votaría aquí no pleno, porque nós temos que votar o sentido literal da proposta de resolución que ven aquí, os termos literais. Neste caso, a proposta é desestimar parcialmente unhas alegacións, estimar outras e ordenar a retroacción do procedimento. Se se propón a estimación total das alegacións ou a desestimación total, como ben di vostede, nese caso sí sería a aprobación xa definitiva da ordenanza. Non? Espero haber respostado a súa cuestión. Señor Uteiro, ten a parte. Ben, o que queríamos clarexar era independentemente, porque a votación é despois, pero antes da votación temos que coñecer os concelleiros que vamos a votar, pois cales son os resultados e as consecuencias do posicionamento nas nosas votacións, independentemente do resultado, se estou dicindo. Parece que o goberno tendo moi claro porque vai aplicar o rodillo, como sempre, pero o resto dos concelleiros pois teremos que saber a que levaría pois que saíra ou non, ou saia ou sí, ou como posicionarnos. Neste caso, como estamos en contra deste outro tasazo, que xa era urxentísimo cando se truxo aquí a este pleno, para poder aplicar no primer semestre, ou perdón, no segundo semestre do ano, agora xa parece que xa non foi tan urxentísimo, porque agora xa veremos se se aplica no primeiro do ano que ven ou no segundo ou no que sexa.
Entón, como non queremos apoiar o goberno, e o noso voto en contra sería querer que a ordenanza quedara tal cual, que tampouco queremos, pois, claro, que outra salida nos queda? Pois, ou non votar ou absterse, non? Lóxicamente. Entón, a nosa posición vai a ser de abstención e, pois, decir que parece que o señor alcalde pois quere que a Xunta como lle fai a outros concellos, que xa digo que aquí parece que somos menos que os demais e non deberíamos de ser, pois, ni máis de menos, pero por suposto menos, parece que outros concellos a Xunta sí que leva as xestións de EDAR e sí que, pois, faise cargo de parte dos custos que isto significa, e, digo eu, como quere vostede que a Xunta se faga cargo da xestión de EDAR do Grove se estivo un ano tirándolle os trastos á cabeza a Xunta e perdeu na cuestión de EDAR? Pero o asunto que non perdeu José Antonio Cacabelos, rico. O asunto que imos a perder todos os veciños dos nosos petos. Eso é derrota. As derrotas súas son cartos dos bolsillos de todos. Por lo tanto, xa digo, isto trúxose mal desde un principio, iniciouse unha loita estéril coa Xunta que nos levou a que en outros concellos si se faga cargo dos custes da SEDAR e no Grove pois temos que pagarnos todiño, e entonces esas pelexas e eses resultados son estes, que hai que vir con tasas, que hai que subir, e por encima se fan mal as tasas porque hai nas que traer, hai xente que alega, hai que darlle razón, porque senón se perde nun contencioso, e entonces hai que traelas, cambialas e subirlle máis aos veciños e exonerar, pois, parece que xustificadamente, a quen ten pequenas depuradoras instaladas para facerse cargo dos seus efluentes. Entón, eso, a nosa posición, por lógica, vai ser a abstención, porque non queremos ser copartícipes pois de toda esta tropelía que é subir tasas no medio dunha crise económica terrible e cunha incertidume terrible e pois non estamos por a labor. Parece que aquí sí que falan de que teñen que dar as contiñas xustiñas, o custe do servizo, tal, cousa que na tasa anterior non se falou en ningún momento do custe do servizo, nin de cadrar a tasa co custe do servizo, e aquí pois parece que o teñen un poquinho máis claro. Pois iso, a nosa posición vai ser a abstención para non ser copartícipes deste atropelo que se que lle quere perpetrar a todos os veciños e empresas do pobo do Grove. Nada máis. Moitas gracias, señora Castro. Ben, a nós tamén nos houbese gustado unha aclaración, porque a verdade é que consideramos que está bastante lioso todo este tema e ao final vamos a votar algo polo que non sabemos cales van a ser as repercusións nin o que significa a liña de votación que usemos en cada caso, non? Eu non sei, bueno, xa se manifestou antes que non está disposto a retirala, creo que sí sería o axeitado, sobre todo para que nos enterásemos ben de cales van a ser esas consecuencias. E hai algo que voto en falta, que sería interesante saber, que seguramente vostede o ten na cabeza, de canto se gastou o Concello en todo este tema, en abogados, en xuicios, saber un pouco como está esta situación, porque tamén é interesante que os veciños sepan todo o que levamos gastado ata a data. Algo tamén que, vendo un pouco as alegacións que se presentaron e eso, por esa regla de 3, a xente que depende da EDAR de San Vicente tampouco debería asumir o mismo custe, por exemplo, que a xente de aquí, postos por esa regla de 3, non? Nós xa nos manifestamos desde un principio que non considerábamos para nada xusta esta subida, menos na situación na que estamos atravesando. Ata o día de hoxe o único que se lle ocurre é subir tasas por todos os lados, e non vimos ata o momento ni unha sola actuación de poñerse ao lado dos veciños e tratar de reducir a asfixia aos que están sometidos, moitos deles, con esta situación que estamos atravesando. E votamos en falta tamén, sigue vostede co tema de que hai concellos aos que si lle xestiona a EDAR a Xunta. A nosa pregunta é: vostedes fixeron as xestións pertinentes para que a Xunta asumise a xestión das EDARs como en outros concellos?
porque ata o día de hoxe nós temos constancia de que non fixeron ese procedimento, e o procedimento está ben regulado según decreto. Prefiren seguir estando en pelexas estériles, seguir manifestándose a través dos medios de comunicación, pero non fan o seu traballo, que é facer precisamente esa xestión, que ademais está establecida según o decreto 59/2013, que xa yo mencionamos en anteriores ocasións, e o votamos totalmente en falta, que por a súa banda non se fixera ningunha actuación ao respecto. Incidir en que non estamos de acordo nin esta taxa nin con calquera outra taxa de subida durante este ano, porque é un ano difícil para todos e creo que están totalmente equivocados. Sí que deberían ao mellor pensar en reestructurar o presupuesto, agora que lle quedan partidas libres por certas actuacións que van facendo, quizáis ao mellor sería unha opción a plantexar, reestructurar ese presupuesto para poñerse do lado dos veciños. Nada máis, moitas gracias. A ver, de verdad que lles queren dar voltas. Eu, sinceramente, creo que está moi claro que aquí vamos a votar. Desde logo, o Goberno vai votar modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servizo de redes de sumidoiros. No, modificación. En base a esa modificación traeremos outra vez unha nova taxa. E por que facemos a modificación? Facemos a modificación porque hai unhas alegacións que se estiman, porque as que non se estiman xa non se valoran, lógicamente. Ahora, hai unhas alegacións que por un informe técnico se teñen que estimar e, polo tanto, en base a esa estimación e o contido desas alegacións, vemos claramente que estamos obrigados a modificar. E, como acaba de dicir antes o señor secretario, a modificación da taxa supón traer unha nova proposta da taxa, traer a súa aprobación inicial no pleno, que pase o período de publicidade, valorarse hai outras alegacións e non, e despois entrada en vigor definitiva. E iso é o que pretendemos facer. Por lo tanto, nós vamos a votar unha modificación. Se vostedes queren votar outra cousa, pois será en outro punto e outro día e outro momento. Nós vamos a votar unha modificación. Ben, a partir de aí, miren, eu é que sinceramente xa non valoro estas palabras, porque as palabras en política son importantísimas, e sempre que falan a relación deste goberno coa Xunta utilizan guerra, sempre. E Cagabelos está en guerra, e este goberno está en guerra coa Xunta, porque a Xunta lle facemos sempre a guerra, tal. Eu non sei que concepto tan bélico teñen vostedes da política. Eu teño un concepto máis normal, máis de negociación, ou de exixencia ou de petición. Eu non teño ninguna guerra coa Xunta de Galicia, pero ninguna, ninguna. Ora, o que temos moi claro é que estamos obrigados a defender os intereses dos veciños e veciñas do Grove. Obrigados, porque cando tomamos posesión é unha das obrigas que adquirimos. E, lóxicamente, se nós entendemos que hai unha injusticia por parte da Xunta, pois terémola que reclamar. Por que entramos nun contencioso contra Aguas de Galicia pola cuestión de dar? Precisamente porque nós lle pedimos á Xunta de Galicia a xestión da depuradora en unha xuntanza, xa por teléfono, en unha xuntanza coa conselleira e a señora Castro, que vexo que está moi informada de todo o que se move dentro da Xunta de Galicia, por certo, máis informada do que está este goberno, a señora conselleira Ezel Vázquez nos dixo que non lle pedíramos a xestión porque non nos la daba. E máis, aquelas depuradoras xestionadas pola Xunta de Galicia iban a recibir ou estaban recibindo unha carta donde se lles comunicaba aos diferentes alcaldes e alcaldesas que a Xunta non se facía cargo xa de máis depuradoras. E, polo tanto, que esas depuradoras que se están facendo cargo á Xunta de Galicia pois tiñan que pasar aos concellos. Por tanto, que o Concello de Grove non lle pedira porque esa non era política de Aguas de Galicia e desta conselleira. Curiosamente, un mes e pico despois da miña reunión coa conselleira, aparece na prensa a Xunta de Galicia, a través de Aguas de Galicia, aproba un orzamento de 1.400.000 euros para xestionar a depuradora de Cambados durante 2 anos. Non é que non lle digan a Cambados que non lle xestionan máis, senón que lle ampliaron a xestión 2 anos. Por eso non fixemos máis trámites, porque eu entendo que as xuntanzas, as reunións entre
de responsables políticos que teñen competencias e capacidade un pouco son para estas cuestións. E se me permite, lles fago unha pregunta a toda a oposición. Ante a posibilidade de recuperar 500.000 euros para o Concello do Grove a través dun contencioso administrativo co coste de abogados que teña e dalos definitivamente por pedidos, vostedes estando na nosa responsabilidade, que farían? Porque eu teño claro, clarísimo. E para iso están os contenciosos. E a mí me din que temos a capacidade de recuperar 500.000 euros que lle temos pagado a Aguas de Galicia pola xestión. Hai a un contencioso o coste que teñamos de asesoría xurídica, que lóxicamente non son baratos. O problema de ir a un contencioso, podes ganar, podes perder, claro que sí, pero vostedes ante a posibilidade de ganar e recuperar eses cartos, que farían? Quedarían parados ou irían a por elo? Pois eu teño clarísimo que sempre que prevaleza a capacidade de reclamar os intereses por veciños do Grove, de cabeza, pero de cabeza, non teño ninguna dúbida. E iso non é unha guerra, non é unha guerra, porque, carai, a Xunta tamén presenta contenciosos contra acordos do Estado, que para iso están os contenciosos, e os privados tamén presentan contenciosos contra decisións da administración. E son custes, pois claro que son custes. Bueno, se ganas, ganas, e se perdes, perdes, lóxicamente. Pero sempre que haixa unha base para reclamar, claro que hai que ir a por todas. Entonces, a verdad que por eso tomamos esa decisión. E, por certo, señor Outero, por ahora non perdemos. O contencioso está vivo, non hai resolución, e xa veremos como acaba isto. Por ahora non perdemos nada. O contencioso aí sigue. E o de reestruturar o orzamento, pois mire, señora Castro, o orzamento deste ano prorrogado, que desde logo esperamos tamén xa traer o 2020 para intentar regularizar a situación da depuradora, concretamente este estrano 2020 que nos está tocando vivir a todos, pois sinceramente eu non sei que control ten vostede do orzamento municipal, pero partidas libres que podamos reestruturar, vamos, está aquí a señora interventora que lle pode preguntar, pero me parece que moito de onde mover non temos. E temos asumidos moitos gastos debido ao COVID e outras xestións que temos feitas. En definitiva, insisto, nós vamos a votar a modificación da ordenanza. Unha ordenanza que viña con unha redacción, unha proposta, e que ahora vamos a ter que modificar en base a este acordo plenario que realmente toma a decisión de modificar a ordenanza debido a unhas alegacións presentadas por unhas empresas e que temos que estimar, temos que aceptar, temos que incorporar e que nos obligan a replantexar esta ordenanza fiscal, que é o que vamos a facer con esa modificación. Por lo tanto, nós, e creo que todos, este pleno vai votar modificación da ordenanza fiscal, porque non vamos a retirar a ordenanza fiscal e vamos a deixar nun caixón. Non, xa lles digo, e xa lles adianto que en breve traerémola de novo modificada para a súa aprobación, porque é urxentísimo, como dixo o señor Outeiro, urxentísimo aprobar esta taxa. E por descontado, creo que xa é un comentario que sobra, pero necesito e me sinto na obriga de facelo. Por descontado que este goberno o que máis lle molesta e no máis incómodo que nos sentimos é subir taxas na situación que estamos a vivir todos, pero que non nos queda outra. Queremos ser responsables coas obrigas que temos no goberno e sería moi irresponsable non aprobar unha taxa e obligar que nos próximos orzamentos cubramos 300.000 euros sacando de outras partidas. Isto non dá, isto non vai así. Por iso, son momentos moi difíciles, pero que os temos que asumir, non queda outra, son os momentos que nos tocaron gobernar e así o queremos facer. Polo tanto, vamos a proceder á súa votación, modificación, insisto unha vez máis, da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servicio de redes de sumidoiros e depuración de aguas residuais. Votos a favor, abstencións, queda aprobada por maioría. E agora hai mocións de urxencia. Hai dúas mocións presentadas polo Grupo Popular. Unha que leva por título a moción do Partido Popular para a creación dunha comisión permanente de seguimento COVID-19 e outra moción para a supresión do cobro de IBI rústica. Foron presentadas esta mañán e
En primeiro lugar, hai que votar a urxencia para incorporadas á orde do día e despois, en seu caso, debatilas. Ben, entón, en primeiro lugar, vamos a tratar a moción de creación dunha comisión permanente de seguimento COVID-19. Como decía, primeiro votamos a urxencia e despois debatimos a propia moción. Votos a favor de incluíla no orde do día. Queda incorporada, polo tanto, e cedo a palabra á señora Castro para a súa defensa. Dixo a comisión permanente, non? A moción. Sí, disculpe. Vale. Bueno, ante a situación de necesidade de adoptar medidas drásticas para combater os negativos efectos que está a provocar a pandemia do coronavirus no noso municipio, dende o Grupo Popular queremos expresar o seguinte. Estamos ante unha crise cuxas consecuencias se entenderán máis aló do momento no que consigamos frear por completo a propagación do virus nesta crise. A necesidade dunha resposta inmediata únese coa actuación a medio prazo. A situación existente fixo que as administracións extraordinariamente tivesen que axustar a súa actividade á nova realidade existente. A asunción por parte das administracións de competencias e obrigacións derivadas da existencia do COVID-19 expuxo en moitos casos dificultades de xestión evidentes, así como incomprensión pola cidadanía de algunhas actitudes políticas á hora de afrontar as consecuencias da pandemia, desde o que debería ser unha unión que se nos pide ao corpo político por responsabilidade ante unha situación excepcional. Non sei se podo saltarme toda que senón, bueno, penso que xa vostedes a leron yo resumo. Basicamente, isto foi proposto, bueno, paso a ler a proposta de acordos. Instar o Goberno Municipal a creación dunha comisión permanente de seguimento da crise sanitaria orixinada polo COVID-19 de control das axudas municipais con reunións periódicas que se ampliarán ou reducirán no tempo en función do avance da crise. Isto vímolo a propoñer precisamente para evitar que pase o que pasou no confinamento, que estábamos todos á expectativa da situación que se iba xerando e non tiñamos absolutamente ningunha información por parte dos grupos que son os grupos da oposición de nada que tivera que ver coas actuacións do Concello. Lonxe de estar expectantes ás múltiples intervencións feitas a través por internet das cousas que se iban facendo. Consideramos francamente que hai moitas actuacións que se fixeron durante o confinamento que quizáis non serían necesarias. Poño por caso, non que non fose necesario, pero polo menos non fose necesario no volumen no que se xerou. O señor alcalde salía dicindo constantemente a cantidad de litros de lexía que se estaba utilizando durante o confinamento, cando todos estábamos encerrados, e resulta que cando viu o momento da verdade, que era enfrontarnos ao verán, e o mellor agora mesmo poñemos como excusa o COVID para cancelar a festa do marisco, pois consideramos realmente que é un tema que había que haber consensuado, polo menos, non? E isto se fai precisamente para que cada unha das actuacións que se propoñan relacionadas co tema do COVID se consensue nunha xunta constituída polos voceiros de todos os partidos que compoñen este pleno, e se convoquen tamén pois as persoas representantes das distintas asociacións e distintas digamos entidades empresariais, e tamén a xente de seguridade, os membros das forzas de corpos de seguridade, porque tamén teñen parte importante neste tema. Nós o que propoñíamos con esta comisión é elaborar unha serie de plans feitos con cabeza, non a salto de mata, de recuperación sanitaria educativa, e que non, por exemplo, facer tamén un plan de recuperación económica, que aquí se cita, digamos, todo o que son as ideas que poñemos sobre a mesa, e que, lóxicamente, se nos sentamos, poderían surxir moitas máis ideas ao respecto, pero de algún xeito que todo se canalice
de forma consensuada e non de xeito unilateral como se ven facendo a toda agora. Creo que hai moitas máis actuacións que se poderían facer e entre todos penso que seríamos capaces de chegar a bo porto. Polo tanto, é unha proposta que facemos a que se nos dé a oportunidade de ter voz nesta comisión e que se consensúen todas as accións que se vayan a levar a cabo en relación ao tema da pandemia. Gracias, señor Otero. Ben, si ben compartimos parte da moción, nós mesmos temos pedido a creación dese gabinete, comisión, seguimento da COVID. De feito, a día de hoxe sigo agardando a esa mensaxe do alcalde do 16 de marzo, onde dixo que se nos convocaría a segunda reunión que había de seguimento. Falaba antes de 19 días, estes son moitos máis días da próxima, pero digo que estamos de acordo. Agora hai unha cuestión que non me, polo menos ao noso grupo, non nos parece, non? Que tamén o control de axudas municipais, tal, o sea, podemos ser aportacións, propostas, calquer tipo de axuda que se poida facer, pero nós controlar e que digamos a onde se teñen que destinar e obrigar, creo que ese tipo de gabinetes deberían ser para eso, de consulta, axudas e xestión, non? Entón, a mellor nese aspecto. E tamén, bueno, xócame que antes xa dixemos, por tanto, non debe dentro das competencias municipais derivar a xestión das consecuencias da mesma a outras administracións. Cada un ten que asumir as súas competencias. Realmente, creo que, bueno, en parte o Concello estuvo asumindo unhas, o Goberno outras, e a Xunta creo que é a que menos asumeu hasta agora, o sea que tampouco non casa moi ben este comentario dentro da súa moción, porque non son exemplo desa cuestión, non? Entón eu pediríalle que sí, o da Comisión Permanente de Seguimento, facelo, ao mellor eliminar eso do control, porque engadir asesoramento ou axuda non sei, algún tipo de outra cuestión que non sea eso de control de axuda, porque creo que non é o conveniente, non vamos a ser nós quen diga onde teñen que obrigar a onde teñen que gastar os cartos, si pode si ofrecer aportacións necesarias, e creo que si é necesaria ese tipo de comisión, e temos que mentalizarnos de que a situación é máis grave da que nós podemos contemplar, porque o grave estamos un poquinho xafos nese aspecto, pero só ver a contorna mete medo. Creo que deberíamos sí ter reunións permanentes para un pouco analizar e intentar actuar canto antes de que aquí sea nos pase o que pasa a Vilanova, a Vila García ou outros concellos da contorna. Nada máis por agora. Ben, gracias, señor Outeiro. Ben, desde o BNG, pois sin meternos a escudriñar en todas as liñas da moción, estamos de acordo no tener principal, que se faga esa comisión que, por outra parte, con outro nome ou con outros componentes, sí que sabemos que houbo ou se reuneu de vez en cando. Nos recollo a palabra que dixo o anterior compañeiro, que efectivamente se nos iba a facer partícipes desa comisión, e outra mentira do señor Cacabelos. Incluso se decía nas comparecencias que empezou a facer de que se avisaba e de que se comunicaba cos membros da oposición, mentira tamén. Entón, como o rodillo ten o PSOE, o que si quere que se aprobe isto, pois dependerá deles, e se queren sacarlle ou meterlle algunha liña ou algunha palabra, pois tamén dependerá deles. Eu, a verdade, nestes meses de pandemia, pois non sei que posesión da verdade ten este goberno ou que secretismo tiña que ter para que os membros da oposición non pertenceran a esta comisión, cando se fan moitísimas outras reunións de portavoces por asuntos bastante menores que este, non? Por lo tanto, xa digo, quedamos a expectativa do que diga o rodillo do PSOE para ver se
se pode sacar algo desto ou directamente o rexeitan ou botan ao lixo, nada máis. Antes falaba de guerra vostede cando nos reclamamos responsabilidades, competencias á Xunta de Galicia. Se o pensamos, e ahora fala de rodillo cando o que temos é unha maioría absoluta, no rodillo ningún, aquí maioría absoluta marcada pola votación dos veciños e que todos podemos entender que é a esencia da democracia. Pois miren, a proposta que ven hoxe aquí o Partido Popular, nós o que entendemos é que quere trasladar o Partido Popular unha xestión de goberno que lles corresponde a este goberno. Por iso non vamos a apoiar esta moción. Porque, ademais, todo o que aparece aquí en esta moción, todo se leva facendo por parte deste goberno o 10 de marzo. Lanzamento das primeiras infografías ensinando como facer correctamente a hixiene de mans e as primeiras medidas de prevención propostas polos epidemiólogos previo ao inicio do estado de alarma, repartindo máis de 1.500 folletos entre todos os nenos e mozos escolarizados, tanto a nivel público como privado, primeiro concello en facelas, 10 de marzo. O estado de alarma se decretou o día 14 de marzo. E máis, 10 de marzo, aos 2 días de facer estas infografías, este goberno tomou a decisión de pechar todos os parques e espacios colectivos que ainda nin a Xunta de Galicia o tiña feito, nin tan siquiera o tiña pensado. E o estado de alarma, como digo, estaba sin facer, pero lle vou facer un relato das decisións tomadas desde este goberno. O 18 de marzo, o lanzamento de máis infografías con medidas de prevención e protección colectivas de explicación de síntomas de enfermedade. 24 de marzo, infografías sobre medidas de protección nas saídas para realizar compras de primeira necesidade durante o estado de alarma. 4 de abril, explicación aos veciños dos criterios oficiais de realización das probas PCR e ou de anticorpos. 12 de abril, solicitude de voluntariado para a realización de máscaras. 22 a 30 de abril, entrega gratuita de máscaras. E estou resumindo moito. A todos os domicilios, previa consulta do material co Departamento de Epidemioloxía do Hospital Montecelo sobre o seu grado de protección. E naquel momento fomos o primeiro e único concello en entregar este tipo de protección aos veciños. O 10 de maio, publicación de cartéis divulgativos de como higienizar os locais comerciais, hosteleros e mesmo colexios e centros deportivos. 19 de maio, reparto gratuito de máscara para nenos. Campaña de concienciación de uso de máscaras entre a mocidade e adolescentes. 9 de xuño, reparto gratuito de máis máscaras para a mocidade, que, por certo, volveremos a repartir, que temos un bo acopio delas. Reclamación á xerencia do EOXI de médicos de reforzo tanto para a atención dos desplazados como para o servicio de urxencias. A atención primaria do Grove é lamentable, patética e insuficiente. E todos os científicos están falando que esta segunda onda de contaxios está tendo como un dos puntos máis débiles de todo isto a atención primaria. Pois o Grove somos dos peores concellos de Galicia en atención primaria. Cada vez temos menos médicos e peor atención. 11 de agosto, protocolo para uso das instalacións deportivas municipais. Dos primeiros en facelo, reconocido por todos, ademais. 24 de agosto, guía de actuación para casos confirmados, casos sospeitosos, contactos estreitos, contactos esporádicos, publicados en medios de tirada autonómica e compartida en todas as redes sociais. E máis, nos consta que a guía que fixo o Concello do Grove foi asumida por outros concellos e outras administracións. A parte, por suposto, como acaban de decir, eu como alcalde teño salido e moitos dos meus compañeros en moitas roldas de prensa, comparecencias en redes sociales para explicar e informar das medidas que fomos tomando. Aprobamos un plan de emerxencias que aplicamos e seguimos aplicando cando temos coñecemento de todos os positivos. E, aínda que non fagamos público, seguimos desinfectando os puntos claves do Concello. Centro de Saúde do Grove, os de emerxencias van todas as noites a desinfectar os arredores do Centro de Saúde do Grove, as zonas donde temos máis acumulación de xente, entradas a supermercados, farmacias, edificio administrativo e outros espacios delo. Como ben lles dixo a nosa compañeira de Educación, creo que somos o único concello, non teño constatado, pero somos o único concello que estamos desinfectando os colexios
co mismo produto que se desinfectan os quirófanos dos hospitais, a ese nivel chegamos de responsabilidade, e temos posto protocolos en marcha tanto durante o confinamento como despois e, ademais, en esta segunda ola. Recomendacións de medidas de prevención, recomendacións específicas dependendo do risco de cada unha das persoas, comunicación centro de saúde, en contacto directo co centro de saúde e as diferentes recomendacións en comparecencias. Protocolo sanitario, de emerxencias, de asuntos sociales, de educación, de limpeza e, ademais, tomando decisións en economía, en comercio a través da nosa compañeira María, publicidade, marketplace, formación e agora estamos intentando poñer en marcha bonos económicos de axuda ao comercio local. En definitiva, o que aquí propón o Partido Popular é que levamos meses facendo, así que non atopamos nun sentido máis que ter as responsabilidades de goberno que este goberno se está levando adiante. Por certo, o mismo que está a facer a Xunta de Galicia e o mismo que están a facer outras administracións. E nos corresponde, con a nosa responsabilidade de goberno, ir tomando estas decisións. Por outra parte, consellos locais. Temos consellos locais de igualdad, temos consello local de deportes, temos consello de educación, temos consello de comercio, temos consello local de turismo, que algúns reunimos máis ou menos e que podemos incrementar a frecuencia, que aí son consellos xa establecidos para levar adiante as necesidades e o análise da realidade que estamos vindo, e a análise actual é de crise sanitaria. E en este sentido, polo tanto, é que non vemos esta necesidade de crear algo que nós xa temos en marcha, que xa estamos tomando decisións e que estamos levando adiante. E, por certo, en estes consellos locais dos que falo, todos os partidos da oposición participan en eles, todos. Ningún está excluído, ademais de outros axentes sociais e económicos que así o conforman. Polo tanto, vamos a seguir nesta línea traballando e vamos a seguir tendo comparecencias e vamos a seguir tomando decisións e vamos a seguir trasladándoas e compartindo cos consellos locales como así está establecido. E, por certo, señora Castro, espero que fora un desliz na súa expresión, pero mire, acaba de dicir vostede que este goberno puxo como excusa o COVID para cancelar a festa do marisco. O COVID non é unha excusa. O COVID é unha crise sanitaria, a máis importante do último século en España, en Galicia e no Grove. E desde logo que ainda sigan dándolle voltas a que cancelemos a festa do marisco cando temos unha crise sanitaria que empeza a amenazar con restriccións de vilas a todo o noso rededor, é para tomalo moito máis en serio e que decir que isto é unha excusa para cancelar a festa do marisco. Por aí non. Eso creo que é un erro moi grave. Pontevedra, Vilaboa, Marín, Pollo, Sanxenxo, Cambados, Meis, Vilanova, Vilagarcía están con restriccións. A zona sanitaria Pontevedra o Salnés é das que peor comportamento ante o COVID está tendo estas últimas semanas. E é a nosa responsabilidade pensar primeiro na saúde, porque se ten máis que demostrado, se non hai saúde, non hai nada máis, e menos economía. Non hai nada máis, menos economía. E o problema económico que temos que afrontar todos non ven derivado nin polo cancelamento da festa do marisco, nin polo confinamento, nin polo estado de alarma. O problema económico deste país ven por un COVID, por unha situación sanitaria que se chama COVID-19. E mentras non acabemos con esta situación, todo o demais vai quedar en suspenso e todo o demais vai a ter que seguir tomando esas decisións, porque isto, por certo, cambia, muda cada día. En definitiva, non vamos a apoiar esta moción, sinceramente, porque en esta moción o único o que se pretende recoller e o que se recolle, polo menos así nos o valoramos, é darlle contido de comisión a todo o traballo que este goberno está facendo desde o mes de marzo e a todas as decisións que este goberno está tomando desde o mes de marzo, que seguramente estamos nos equivocando en moitas cousas, pero desde logo quero dicir aquí alto e claro públicamente, orgulloso dos meus compañeiros e das miñas compañeiras de como se están comportando e que decisións se están tomando
durante o estado de alarma. Porque, ademais, o teño que dicir, felicitados por varios medios e varios concellos de como o Concello do Grove acometeu toda a crise sanitaria do COVID e como está acometendo. E, desde logo, en ese sí que quero facer un recoñecemento á labor de todos os meus compañeros e compañeiras, porque en outras cuestións seguramente nos equivoquemos, pero creo que aquí no COVID estamos traballando de un xeito moi organizado, moi coordinado e, sobre todo, con moitas iniciativas que despois se tomaron en outros concellos. Porque, ademais, miren, nós, no mes de maio, pedimos, nunha xuntanza que tuvemos cunha empresa do Grove, que en ese momento podía ser un gromo importante de COVID. O Centro de Saúde do Grove, eu mesmo, solicitamos un protocolo á Consellería de Sanidade, solicitamos máis información, solicitamos participar en eses informes e a Consellería nos dixo que, nos contestou, que aquí cada un tiña que aguantar a súa vela, que si realmente ese gromo se estendía no Grove, eles tomarían as súas decisións e que, polo tanto, xa verían como iban evolucionando os casos COVID aquí no Grove. De tal xeito que tuvemos que tomar as nosas decisións de xeito prácticamente autónomo. E soamente desde a semana pasada participamos en xuntanzas coa Consellería de Sanidade e os demais concellos do Salnés. Por qué? Porque, tal como nos dixo o representante da Consellería de Sanidade, eles só teñen xuntanzas en aquelas áreas sanitarias onde hai máis de 2 vilas con restriccións. Lamentablemente, a área sanitaria Pontevedra, Salnés, en este caso Salnés, ten 5 vilas de 9, 5 vilas en restriccións. O Grove, a día de hoxe, os datos que temos oficiais, 5 positivos. 5. Seguimos, a verdad, que xestionando ben. Isto non quere dicir que mañán apareza un gromo en calquer punto do Grove e estemos igual que outros concellos e vilas do noso entorno. Pero desde a semana pasada temos esa información directa, cuestión que vimos pedindo desde o mes de marzo. E solamente se nos dá porque, lamentablemente, estamos nunha área sanitaria de Galicia que está sendo moi afectada polo COVID. En definitiva, xa lle digo, creemos que non procede porque hai diferentes consellos sectoriais, consellos locais sectoriais que xa se poden acometer en diferentes áreas estas cuestións, porque todo o que aquí se reclama en esta moción xa o está facendo desde fai tempo o Concello do Grove e este Goberno, e, polo tanto, vamos a seguir traballando en esa línea. E non nos parece oportuno esta proposta que trae hoxe aquí o Partido Popular. Bueno, máis que oportuno, non llevemos xustificación de tal xeito que por eso que non a imos a apoiar. Gracias. Abrimos un segundo turno, señora Castro. Eu, a verdade, que estou realmente sorprendida. Nos o que viñamos a traer aquí era unha proposta para contribuir a axudar, porque, e lle vou a poñer un exemplo, no tema no que eu me movo, campañas de turismo. Eu non vexo que fixeran nin a primeira en todo o ano, o sea, cancelaron a Festa do Marisco, pero tampouco fixeron ningunha alternativa ao respecto. E xa yo dixen no Consello Local, dice vostede que hai outros consellos locais que non se celebran, dende logo, coa asiduidade que se deberían celebrar, que tamén yo dixen en varias ocasións, e lle vou a facer unha pregunta. A vostede parecelle normal que os membros da oposición que estamos representando aquí a un número de veciños en maior ou menor medida que nos teñamos que enterar de certas actuacións pola prensa? Non lle parece, digamos, que sería o seu, polo menos, antes de salir lanzando fume, como moitas veces sale lanzando, que nos informe das cousas que van a facer, e que realmente, o decía, non me lembro se foi o voceiro do BNG ou de Esquerda Unida, decía que a veces nos convocan para nimiedades e pensamos que hai cousas bastante importantes polas que nos deben convocar, que durante todo o que é o confinamento non nos convocaron en nada en absoluto, e tiñamos que estar expectantes a ver que é o que nos vai a decir o señor alcalde no día de hoxe. Sinceramente, creo que algo temos que pintar aquí, e algo pintamos aquí cando hai xente que sí que nos votou.
Vostede, lóxicamente, ten a maioría absoluta, pero non se olvide de que nós tamén representamos a un número de veciños que non nos votaron a vostede, nos votaron a nós. Por lo tanto, temos un dereito a ter, polo menos, esa prioridade na información que vostede nos nega en todo momento. A proposta que nos facíamos aquí eran ideas que se podían levar a cabo neste comité, pero que vostede, mire, lle vou a poñer un exemplo. Non sempre se fan as cousas ben, e lle vou a poñer un exemplo concreto de algo que lle teño que advertir no que se equivoca. Por exemplo, lembranse cando a Xunta saliu dicindo que poñía a disposición medios para control das prazas nas praias e demais? Acórdase vostede que puxo o grito no ceo cando a Xunta o único que estaba propoñendo era que aqueles concellos que queiran facer uso desos métodos, a Xunta pon a disposición os medios? Vostede saliu, recordo, coa praia de fondo, poñendo o grito no ceo. Sabe cales foron as consecuencias nefastas da súa intervención? Vostede sabe cantas chamadas empezaron a recibir por parte dos que son os hostaleiros, por parte de clientes que estaban preocupados para ver que o que se iba a facer e que iba a pasar coas praias? Entonces, non sempre as actuacións lanzadas na prensa. E aseguro que moitas chamadas se recibiron a raíz desa intervención. Por lo tanto, moitas veces hai que pensar antes de sair, porque hai consecuencias que o mellor afectan bastante máis ca do que vostede se imagina. Xa yo dixen outro día no Consello Local de Turismo, aparte de que o convocan cando queren, o sea, penso que levan a tónica habitual de convocalo antes da celebración da Festa do Marisco e despois da celebración da Festa do Marisco. Parece que o único que hai aquí neste Concello é a Festa do Marisco. E non se equivoque e non vaya por donde non é, non poño como excusa, non digo que poña como excusa o COVID, porque por esa regla de 3, por que abriu entón o Grove a xullo e agosto? Por que non meteu unha barrera no vao ali para que non entrase ninguén? Porque era igual de peligroso en xullo e en agosto do que vai a ser ou do que iba a ser a Festa do Marisco aquí. Xa lle dixen dende un principio que estábamos plenamente de acordo en que a Festa do Marisco non se debería celebrar nos términos nos que se viña celebrando, pero que non se fixo absolutamente nada, ningún movimento en absoluto por parte deste Concello para axudarlle aos empresarios, aos comerciantes que viron como a partir do 15 de setembro ou 13 de setembro caíron en picado as reservas e que están vendo como nunha época que podía ser medianamente decente para poder paliar os efectos negativos que está tendo esta pandemia, vostedes non fixeron absolutamente nada. O sea que, por favor, non vaya vendendo que está facendo as cousas ben cando hai cousas que realmente se deberían plantexar. E o único que nós pretendíamos con este tema era que se nos dese voz, para facer propostas que creo que seguramente tamén poderían salir desta mesa propostas interesantes, porque, bueno, vostede pode ter a súa liña de xestión, pero a veces hai cousas que sí que merecen ser tidas en conta, porque tamén nós podemos ter boas ideas de vez en cando. Entonces, bueno, lamento que o tomen deste xeito. Sigo insistindo en que os voceiros, polo menos, son os representantes dos grupos da oposición, debemos ter prioridade a hora de ter información, e ata a data pois nos enteramos pola prensa, xeralmente, ou nas súas intervencións, e non nos parece dende logo lóxico para nada. Moitas gracias. Moi gracias, señor Outeiro. Ben, puntualizar que non van a apoiar significa que van a votar en contra, non? Supoño, non se van a abster. Van a votar en contra, vale. E puntualizar de que a palabra rodillo ten aplicada a vostede cando se sentaba aquí contra os gobernos anteriores que tamén aplicaban o rodillo, entende? Ou seja que parece que ve o cristal de distinta cor según este sentado para aquí ou sentado para lá, cando a cor é a mesma. Hai unha maioría, hai unha inflexibilidade e, pois, facendo uso desa maioría, pois se votan abaixo o que se quere ou non se quere, independentemente de que vostedes non estén na propiedade da verdade absoluta e que os grupos da oposición pois tamén teñamos propostas que teñen certa lógica e certa
coherencia. Entón, con respecto a esta moción, máis nada, só saber que se dependía só dun único partido que se aprobara ou non, está ben que se dera o debate, está ben ver cal é a súa posición ante, xa digo, unha das crisis sanitarias máis grandes que hai, e en vez de ter informados e recibir as aportacións da oposición, o único que fixo foi mentirlle á cidadanía, dicindo que sí, pero que non, e entón, un pouco máis hai que decir, nada máis. Gracias, señor. Nada, simplemente decir que, bueno, non sei se ao final van a retirar a parte dese punto, van a manter o punto como estaba. En todo caso, mantendo así, sería unha abstención, de outra maneira sería un voto a favor, pero bueno, non vai a cambiar nada, pois estamos sabemos que o PSOE non vai a votar a favor nin a absterse, non? Unha última, dirigindo ao alcalde, porque ninguén nega o traballo que realizaron, nin o que están a realizar. Creo que en algúns casos temos incluso eloxiado, pero a non comunicación coa oposición é pasar o rodillo, pasar da oposición dos representantes dos veciños é pasar claramente o rodillo. Sei que non sei por que lle molesta esa expresión, porque é pura realidade. E, por último, non poña de exemplo dentro dos consellos o Consello Local de Deportes, porque a día de hoxe ainda non está constituído e vai ano e medio de que formamos novo goberno. O sea que evite de poñer de exemplo os consellos locais cando non saben nin como están funcionando, porque ese non empezou nin a funcionar. Nada máis. Ben, gracias. Nada, unha aclaración, despois, por suposto, cedo a palabra a señora Castro para que peche, que ela é a que defende a moción, pero aclaracións, a ver, o único que se fai no Grove a nivel de turismo, Festa do Marisco, sempre temos falado que o Grove un porcentaxe altísimo de todo o que ten que ver co turismo é a Festa do Marisco, e lamentablemente, esta semana estámoslo vivindo, non hai Festa do Marisco, e estamos todos sufrindo e padecendo. E claro que somos moi conscientes da repercusión económica negativa que vai a ter a non celebración da festa do marisco. Pero aí é unha cuestión que non nos vamos poñer de acordo. Seguramente estaremos errados desde o goberno, e eu mesmo, como alcalde responsable desta área de turismo. Pero, habendo unha crise sanitaria, parece que non é moi oportuno facer campañas que intenten atraer a moito número de xente. Por qué? Porque canto máis número de persoas teñamos, máis posibilidades hai. Fala vostede de xullo e agosto. Tamén se contradice vostede, porque antes me acusaba de que as miñas declaracións xeraron unha incertidumbre e unha preocupación extrema no sector turístico e nos particulares que tiñan pensado ir no Grove. Pois tan mal non debeu de ser esa repercusión, porque poderán reconocer con nós que o mes de xullo e agosto aquí no Grove foi, sei que lle molesta igual esta palabra, éxito turístico en base ás expectativas que había en abril, e en torno a un 70% respecto ao ano pasado, que xa fora un ano moi bo. Polo tanto, o verán foi malo no Grove en termos turísticos? Non. Foi bo tirando a moi bo. Que pasa? Que lóxicamente vai ser corto. Por que? Porque non temos Semana Santa, porque non temos Festa do Marisco, donde se podían traballar 8 meses, este ano vamos a traballar 3 e medio, prácticamente. Pero desde logo, xullo e agosto foi moi bo. E non era igual de peligroso que agora, porque miren, agora, desde o mes de setembro, estamos vivindo unha segunda onda de contaxios, xa certificada por todos os científicos e todos os técnicos. E en xullo e agosto non era así, acabábamos de salir de unha. De feito, en xuño se empezaron a aprobar as medidas, digamos, da fase 3 e de desconfinamento, que entraban en pleno vigor en xullo e en agosto. Pero é que agora estamos en outra situación totalmente diferente. Tan diferente estamos que de 9 concellos do Salnés, 5 teñen restriccións. 5. Imagínense que seguimos facendo promoción para que siga vindo xente de fora, que, por certo, hai sitios como en Madrid que xa non poden nin salir, e desde hoxe León, Palencia e varios puntos de Castilla e León, que é outros dos puntos que ven moito Grove,
porque estamos vindo unha crise sanitaria moi importante, moi seria, e o primeiro é a saúde. Que máis? A maioría dos nosos visitantes este verano foron galegos e galegas. A día de hoxe, Lugo, Ourense e A Coruña son sitios donde a incidencia do COVID está sendo moi seria. Polo tanto, a mobilidade a día de hoxe é o que máis está sendo desaconsellado por todos os científicos, a mobilidade, porque é unha das causas posibles de contagio. Polo tanto, eu espero que o Grove siga traballando os fins de semana como van traballando pouco a pouco, que nos siga visitando xente, que teñamos xente. Xa yo dixen outro día no Consello Local de Turismo e remato. E sei que aí non nos vamos a poñer de acordo. O Grove en outubro é unha referencia, claro que sí. É un sitio onde alongamos a estacionalidade. E é unha referencia que nos permite traballar a todo o sector turístico. Pero por qué? Porque se celebra a festa do marisco. Se non celebramos a festa do marisco, o Grove no mes de outubro pasa a ser unha localidade máis. Do mesmo xeito que me permitan estes exemplos, Pamplona San Fermíns. Pamplona é o centro do mundo. Durante os 7 días de xullo en San Fermín, si hai San Fermín. Se non hai San Fermín, é unha cidade máis. Sevilla é o centro do mundo cando en abril hai a Feira de Abril, porque hai Feira de Abril. Se non hai Feira de Abril en abril, Sevilla é unha cidade máis. Fermosísima, pero é unha cidade máis. E así podíamos estar poñendo moitos máis exemplos. Moitos máis exemplos. O Grove é unha referencia no mes de outubro, atraendo xente. Sí, porque hai festa do marisco. Se non hai festa do marisco, non é así. E xa sei que hai xente e axencias de viaxe que siguen vendendo o Grove como atractivo turístico, e esperemos que sigan vindo, e esta ponte do Pilar, que veña xente aquí, claro que sí. E xa lles dixen outro día que contratamos unha publicidade en 2 emisoras a nivel Galicia para mover un pouco a xente, pero con toda a cautela do mundo. Porque, insisto, entre economía e salud non hai que elexir, é economía e saúde. Son as dúas cousas, pero que sin saúde non hai nada. E ahora mesmo este goberno, estamos máis preocupados pola situación do COVID na nosa contorna que en outras cuestións económicas, culturales, turísticas, publicitarias. Mañán volvemos a ter reunión con Sanidade a ver que nos vai contando de como vai evolucionando todo isto. Esperemos que ben, porque sinceramente é para estar moi preocupados o que está pasando na nosa contorna. Bueno, en definitiva, que este é un pouco o noso posicionamento, e desde logo, señor Outeiro, que sí que non. Vostede dixo que siga así vostede mentindo a cidadanía. Eu creo que no ámbito COVID o goberno do Grove pode estar coa fronte moi alta, porque toda a información que tuvemos foi dada, sempre, con claridade e transparencia. Mentir, nada. E máis, moitas veces nos volvemos locos para buscar a información que tiñamos que darlle aos veciños, porque pensamos que era a nosa obligación. Por certo, reconocido por medios de comunicación e outros concellos. Creo que fomos o único ou dos poquísimos concellos de Galicia que estuvemos dando esa información periódicamente. Por lo tanto, de mentir sí que non podo acertarlo. Outros problemas, outros errores que temos cometido, non lle digo que non, pero con respecto ao COVID, aí sí que non. Aí non nos colle, porque eu creo que co pouca información que tuvemos, bastante eficaces foron os meus compañeros e compañeiras para tomar medidas durante este estado de alarma. Ten pedido a palabra ao señor Outeiro, espero que sea moi breve, porque si quere a señora Castro, e se non votamos. Por alusións, solo 3 cousas. Mentindo sí, porque dixo que a seguinte reunión da comisión íbamos ir os portavoces da oposición, e menteunos porque hubo esa reunión e non nos chamou. Mentindo sí, porque dixo ante os medios de comunicación que nos tiña o tanto aos membros aos portavoces da oposición, e era mentira. E incluso mentindo sí porque vostede tamén dixo que iban a estar as praias cerradas, e despois as praias, afortunadamente, pois estaban abertas. Ou sexa que non unha cousa é unha cousa, outra cousa é outra cousa. E por certo, con respecto á festa ao marisco, isto, pois fíxese, en outubro hai 2 grandes festas, 2 grandes celebracións en Galiza, na nosa nación, que é a festa ao marisco do Grove e o San Froilán en Lugo.
Por certo, hai San Froilán en Lugo. Non como todos os anos, pero hubo promoción, todo o mundo sabe que hai San Froilán, non vai a ver a enchenta de xente como hai outros anos, pero que queira comer polvo en San Froilán sabe que vai a comero. De feito, vin hoxe algún reportaxes de xente participando no bloqueo de hostelería, e hai concertos tamén, coas medidas de seguridade anti-Covid e cos protocolos. Polo tanto, en Lugo sí que lles pareceu importante facer outro tipo de festa adaptado ao Covid. Sí que, pois, igual para vostede é unha temeridade, é un risco, pero non creo que haxa pois invasión de xente que houbo, por exemplo, nas localidades costeiras e turísticas, como tuvemos durante o verán, e pois se soportou, se foi levando, e coas medidas e os protocolos, e gracias tamén pois aos empresarios, os comerciantes, os hoteleiros, de que souberon pois levar pois facer as súas funcións e dar o servizo e mover a economía do pobo adaptados a iso, e polo tanto, por iso nós trouxéramos aquela moción que, visto o que pasou no verán e visto o pasado verán e a maior experiencia da hostelería, do comercio e dos servizos do Grove, pois non era pois unha tolemia pois facer algo alternativo á festa ao marisco e facer esa promoción, consensuar cos hosteleiros, etc. Cousa que sí, pois parece que os de Lugo pois saben facer. Pois terá que vostede ir alá a Lugo a aprender como gobernar, nada máis. Mire, aí sí que llevo a ter que rebatir unha cuestión, porque seguramente estou eu errado, e ao mellor son demasiado tozudo en este tema e non me estou dando conta, pero miren, o cocido de Lalín seguramente se vai celebrar, e o San Froilán de Lugo se está celebrando, por certo, Lugo, esta mesma semana, incrementando casos COVID, que dificilmente van a celebrar o San Froilán como eles tiñan pensado, porque Lugo a día de hoxe tamén está lamentablemente nunha situación de restricción moi complexa. E hai outras festas por aí que se van a celebrar en ese sentido, pero aí eu creo que está o error, e eu, como se suele dicir, négolle a maior. E sabe por qué? Porque a festa do marisco é outra cousa. É outra cousa. A xente que ven ao Grove no mes de outubro está pensando na festa do marisco con carpas, con recinto ferial, con gastronomía, con concertos, con cultura. Non é unha festa de restaurantes como o cocido de Lalín. E se estamos pensando en eso, nos estamos equivocando. E unha consecuencia peor, estamos enganando a xente que veña de fora. Porque lle estamos vendendo unha festa marisco que non é festa do marisco. E este goberno non vai a vender o que non é. Vamos a promocionar a festa da Centola, porque a festa da Centola sí que ten ese formato. E nós vamos a traballar con engrobes e a gastar cartos publicitariamente para a Ponte da Constitución a festa da Centola, porque é outro formato de festa, pero desde logo, querer facer outra cousa que non é a festa do marisco e vendelo como algo parecido á festa do marisco é mentir. E iso é un error gravísimo. Polo tanto, o comparo aos Sanfermíns, a Feira de Abril, o Oktoberfest de Múnich, que xa se cancelou fai tempo, ou os propios carnavales de Cádiz, que se teñen, o entroido se ten suspendido en Cádiz xa para o 2021. A festa do marisco é un modelo recoñecible, claro, e todos temos que ter presente o que é. E non podemos vender outra cousa que non é. E sinto moito que lles aburra moito a miña argumento, pero son vostedes os que traen aquí estas cuestións. E eu me sinto na obriga de aclaralo. Por lo tanto, insisto, estarei equivocado e este goberno estaremos equivocado. Pero non podemos lle dicir a ninguén, ven ao Grove durante esta época a disfrutar de algo que é a festa do marisco, como teño escoitado nos medios de comunicación alguén. No Grove vai haber festa do marisco, o que pasa que vai ser nos restaurantes. Non, señores, mentira. Eso non é a festa do marisco. E se vendemos eso, estamos lle mentindo a xente. E este goberno non vai a mentir. Eso é outra cousa, pero non é festa do marisco. Porque o gran éxito da festa do marisco, e por iso atrae a miles de persoas durante 10 días, é o modelo que todos coñecemos. Carpas, recinto ferial, marisco, familia, amigos, diversión, festa, cultura e concertos.
Eso sí é a festa do marisco. E polo protocolo COVID, non por este goberno, polo protocolo COVID non se pode levar adiante. Calquera outra cousa que se quera facer non é festa do marisco. E nós non estamos por esa liña. Que isto non quita que, como lle decía, se faga publicidade para convidar a xente que veña este fin de semana porque hai ponte. Pero igual que podemos convidar a xente e aos galegos que veñan ao Grove, porque o Grove ten moito que ofrecer, en calquer fin de semana de setembro, de outubro, de novembro, de decembro. Claro que sí, porque é un bo sitio para pasar un fin de semana, é un bo sitio para estar tranquilamente e disfrutar da gastronomía, do paisaxe ou da ría. Claro que sí, pero non é festa do marisco. E aí eu creo que sigue habendo un error claro de concepto, moi claro. E outra cosa é mentir, e por aí non podemos pasar. Señora Castro, remate. Despois de que vostede, como sempre, monopoliza as mocións, a verdade é que estou sorprendida, o sea, vostede intervén máis que a ninguén. Entendo que é o presidente, pero, oiga, non sei, a moción presentámola nós en todo caso. Mire, é que me ten realmente sorprendida. Xa yo dixen outro día, teño un sentimento de decepción con vostede e coa súa maneira de proceder a nivel turístico, pero total e absoluta. Vostede fixes o que está propoñendo. Non facer promoción, basicamente para que non veña xente, para que a xente non veña con un concepto equivocado. E digo eu, que hai dos plans de seguridade? E que está botando vostede por terra todas as actuacións que fixeron tanto os restaurantes como os hotéis en relación a isto. E que dá a sensación de que non sirve para nada. Que pasa? Que non confía vostede en que nos hotéis e nos restaurantes se poidan garantir as medidas de seguridade para levar a cabo outras actividades promocionais no noso concello? No, vostede, bueno, como non hai festa do marisco, pois non vamos a enganar a xente, non? É que non vai a enganar a xente. É que se a xente se lle fai unha promoción clara e concisa do que se pretende, non está enganando. Nadie lle pideu que vostede vendese a festa do marisco que se celebre ou que se vense celebrando aí. Nadie lle pideu en absoluto esas cuestións. Se lle pediu, e non nós, creo que foron, non sei se 3-4 veces viñeron aquí a reunirse con vostede para pedirlle apoio, para facer accións promocionais, para facer actividades dentro do que é o marco en outubro, onde antes se celebraba a festa do marisco, que este ano non se vai a celebrar, e vostede lle entrou por un oído e lle saleu polo outro, porque en absoluto puxo vostede ninguna intención nin medios para celebrar ningún tipo de actividade. Polo tanto, que veña ahora como Salvador a nivel turístico, a verdad que me parece unha falta de respeto, cando menos, señor Cacabelos. Isto se cancela a festa do marisco e vostedes de xeito unilateral deciden que se non hai festa do marisco non hai nada. E a verdade é que, bueno, pasamos de ter unha ocupación que en termos xerais con unha celebración adecuada sería o mellor moitos daqui o 100%, xa non lle estamos pedindo manter eses niveis de ocupación, pero que non se fixo absolutamente nada por parte deste concello. E se lle dixo fai meses que convocasen o consello local, que tampouco fixo, porque realmente non lle interesou. A verdade é que estaría por ver por que razón tamén, cales son as razóns. Vostede dice que é o tema do COVID, pero que pasa? Que volvo a insistir, non era importante o COVID no verán, en xullo e en agosto. Non era importante. É importante en outubro. Home, eu a verdade é que estou francamente decepcionada e non comparto dende logo a política turística que vostede ten na mente. O outro día me decía es que la gente viene igual. É que ese é o error que cometemos nos aquí. Estamos acostumbrados a que o Grove se vende solo, pero vai a chegar un momento en que se vai a deixar de vender, e de feito xa temos unha serie de exemplos que vimos tendo aquí no Concello dende fai anos, que estamos perdendo trens
e nunca damos subido ao tren correspondente, que pasamos absolutamente de todo na política no que é promocional do noso Concello. Por lo tanto, non veña agora de Salvador do mundo e dando exemplos de que a nivel promocional son vostedes unha maravilla, porque a verdade é que nada en absoluto. E deixen tamén de vender cousas, e que de verdade non lle vou a citar, ni quero estenderme moito, pero de vender cousas que sempre están facendo cousas e ao final esas cousas nunca se materializan. Entón, a ver cando, de todas as cousas que dice que fixo por este Concello a nivel turístico, a ver cando nos lo demostra. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, procedemos á votación entonces da moción presentada polo Partido Popular, creación dunha comisión permanente de seguimento COVID-19. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda rexeitada. Pasamos agora a outra moción de urxencia tamén presentada polo Partido Popular, que se titula Moción para a supresión do cobro do IBI rústica. Como antes, temos que votar a urxencia da mesma e despois, en todo caso, debatila. Así que votamos a urxencia para incorporala. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Cedolle a palabra á voceira do Grupo Popular para a súa defensa. A supresión do cobro do IBI rústica. O ano 2020 está xerando unha difícil situación para moitos veciños do Grove dende que se iniciou a pandemia, xa que os ingresos se viron reducidos significativamente nos fogares. A tempada estival que antes podíamos enmarcar entre xuño e outubro agora viuse limitada a escasos 2 meses, xa que a supresión da festa do marisco rematou de golpe o volume de reservas que ata agora se viña xerando. Os comercios son tamén unha parte afectada por esta situación. Dende fai algunhas semanas, os veciños que teñen fincas no rural están a recibir sen previo aviso notificacións que, lonxe de contribuir a reducir a carga tributaria que se esperaría por parte dun concello nunha situación como esta, nos atopamos coa sorpresa e pola porta de atrás de que ditas notificacións chegan para aplicar un novo imposto, o IBI da rústica. Un imposto que ata a data non se cobrou xa máis no noso concello e que xerou un enorme malestar entre os veciños, especialmente do rural, que son os máis afectados e que terán que pagar relixiosamente a partir de agora. Unha decisión que se tomou dende o Grupo de Goberno Socialista de forma unilateral, sen consenso dos outros grupos políticos, que nin siquiera foi capaz de informar no pleno e que dende hai unhas semanas enviou a todos os fogares a liquidación correspondente. Somos coñecedores de que é lícito cobrar de bandito imposto, xa que está regulado, pero que non compartimos, como sempre, son as formas nas que este goberno actúa, que non ten vara de medir fronte á pandemia, nin denota empatía algunha cos veciños, que o que esperan do seu concello é que pense na asfixia a que moitos están sometidos e colabore en reducir a carga tributaria en lugar de aumentala. Dende o Partido Popular queremos poñernos á beira dos veciños, denunciar enérxicamente esta situación e lamentar enormemente o proceder deste grupo de goberno, que elixiu o peor momento da nosa historia para aplicar impostos en lugar de reestruturar o orzamento municipal, enfocándose na axuda a todos e cada un dos veciños do Concello do Grove. Por todo o anteriormente exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular insta ao Pleno da Corporación do Concello do Grove a adopción do seguinte acordo para paliar a situación derivada da alerta sanitaria decretada pola pandemia do COVID-19. Punto número 1, instar ao Goberno Municipal a suprimir o cobro de dito imposto e punto número 2, actualizar os datos enviados aos fogares co padrón municipal. Ben, isto dende hai semanas nos atopamos con esta sorpresa, nunca se cobrou este imposto e hai un tema que é incluso aínda máis grave e que queremos denunciar, que son precisamente as formas coas que se pasou ao cobro este imposto. E lle vou a poñer exemplos. Se están enviando ou se enviaron notificacións a xente que leva falecida dende hai moitísimos anos e nos parece cando menos unha falta de tacto total e absoluto por parte deste goberno. Outro día, falando con un veciño, pois tomaba un pouco a guasa, pero decía, oye, é que polo menos, que menos que antes de mandarlle unha carta a meu pai que leva falecido 20 anos e a miña nai que fai 2 anos que faleceu, que menos que polo menos verificar os datos que saen do catastro co padrón municipal e non enviarlle notificacións a xente que faleceu e que por desgracia xa non está con nós. Por lo tanto, é un imposto que vostedes poden elexir cobrar, pero tamén poden elexir non cobrar, e
volvemos a repetir, este ano que debería ser o ano de apoiar os nosos veciños é que vamos de sorpresa en sorpresa porque o único que se lles ocurre a vostedes é subir impostos ou aplicar impostos que antes non se estaban aplicando e pasar a incrementar a carga tributaria a que están sometidos os nosos veciños. Nada máis polo de agora. Moitas gracias, señor Otero. Ben, bueno, antes de pronunciarnos, gustaríamos escoitar o que tiña que dicir o señor alcalde, porque para que nos explique un pouco por que se fai este cobro, se realmente non se cobraba antes, porque estuve buscando, non me dou tempo, nin sei se realmente existía este tipo de cobro ou se suspendía. Por outro lado, dicirlle a vocera do PP que, tal como está redactada o punto de acordo, suprimir o cobro, penso que sería o máis lógico suspender o cobro, porque suprimirlo sería que xa non se volvera a cobrar nunca. Creo que así é un imposto que é lícito de cobrar, que tal, teríase que haber executado xa dende hai tempos, non yo, agora non debería ser esa forma. Entón, nada, esperar as explicacións do señor alcalde para pronunciar. Si, vamos a ver, esta moción eu sinceramente que non lle atopo sentido. Vamos a ver. IBI rústica. IBI rústica non se cobraba no Concello do Grove por un problema técnico, pero non porque non se pudera cobrar. Aquí había unha aplicación de recaudación que non permitía a agrupación de recibos. O ano pasado modificouse esa aplicación, temos unha nova aplicación de recaudación e, polo tanto, permite esa tarefa, a agrupación de recibos. Por que? Porque tamén hai outra ordenanza, e así me explicaba esta mañán a tesorera, donde non se aplican, non se pasan ao cobro recibos inferiores a 3 euros. O IBI rústico, por que se pasa a cobrar este ano? Porque, como se permite esta agrupación, un mesmo titular que poda ter varios recibos se lle agrupan e se lle pasan ao cobro. O IBI rústico ven dado polo padrón do catastro. O catastro é o que manda as referencias e, polo tanto, nós pasámolo ao cobro. Pero miren, o total da liquidación do IBI rústico, o total para o Concello do Grove vai supor un ingreso de 4.995 euros. 4.995 euros. E non vamos a ingresar iso porque hai unha bonificación de 2.632 euros. Polo tanto, a recadación total do Concello do Grove no IBI rústico vai ser 2.300 euros. 2.300 euros. No IBI urbano recadamos máis de 2.900.000. Aquí 2.300 euros. Ben, polo tanto, as comunidades de montes están exentas e hai moitísimos veciños, como lles dicía antes, que teñen bonificación e que están exentos do pago. De tal xeito, e datos da tesorería do Concello do Grove, o recibo máis caro que se emiteu en este cobro é 10 euros por un ano. 10 euros. A maioría son 6 euros, 7 euros. Hasta un total de 2.300 euros que é o que recaudamos. Isto xa estaba aprobado fai anos. Por que non se facía antes? Porque non permitía agrupacións de recibos de máis de 3 euros, por iso non se podía pasar. E ora que se fai? Se lle pasa o cobro a aqueles titulares propietarios que teñen máis de un recibo e, polo tanto, suman máis de 3 euros. E xa te digo, o que me pasaban 6, 7 e ata 10 euros de máximo son os recibos que se lle han pasado a estas personas, a estes veciños, veciñas. Poden ter unha sorpresa porque nunca pagaron o IBI rústico, pero que estaba aprobado e as bases están aprobadas e a obligación, como dicía a tesorera, eu, como máxima responsable de recadación, todo o que está aprobado teño a obriga de poñelo ao cobro. Antes non podía, agora podo, teño que poñelo ao cobro. Que, por certo, teño que dicirlle que a min tamén me sorprendeu porque non estaba ao tanto desta cuestión. É unha cuestión técnica de tesorería. Pero, bueno, estamos falando de 2.300 euros, estamos falando de recibos de 6 euros ao ano. E donde hai unha bonificación de 2.600 euros sobre un total de 4.995, 5.000 euros que o Concello iba a recadar.
Que isto se pode tomar un acordo a futuro para suprimilo, habría que regular a supresión deste IBI, habría que chegar a un acordo. Económicamente, nin ten impacto positivo nin ten impacto negativo. 2.300 euros, e sinceramente traer unha moción ao Concello de Grove para a supresión do cobro da rústica que parece que lle estamos cobrando centos de miles a cada veciño. E, home, estamos cobrando 6 euros, 7 euros, 10 euros. Por lo tanto, tampouco lle vemos sentido, sinceramente, a esta moción, e xa aproveito a ocasión de decirlle que tampouco a vamos a apoiar. A partir de aí, tomaremos a decisión no exercicio 2021 se se pasa o cobro ou non, ou para iso se traerá un acordo informado económicamente por intervención, por tesorería, como se ten que facer estas cousas, pero, home, eu sei que como titular queda moi ben. De feito, esta mañán varios medios de comunicación me chamaron, como que parece que aquí o Concello de Grove, pero cando analizas os datos, é igual que un concello de aquí ao lado, que anuncia a bombo e platillo a baixada do 0,5% da taxa da agua. E cando vas a ver, as rebaixas son 20 céntimos. Home, vale, moi ben. Se os problemas económicos das familias se resolven con 20 céntimos ou 6 euros, pois sí, vale. Pero hai que ser un pouco máis serios, penso eu, máis rigurosos, sobre todo máis rigurosos en estas cuestións. Ben, esta era un pouco a explicación da situación do IBI rústico, pero ademais o posicionamento do Goberno respecto a esta moción do Partido Popular. Señor Outeiro. Ben, a verdade é que eu pois teño moitas dúbidas e incertezas sobre isto, porque se son 2.300 euros a 6-7 euros de medio, que son, falamos de 400, 500 recibos máximo. Bueno, ainda así, e nos está contando de que agora se cobra porque se poden agrupar recibos que sumen máis de 3 euros, que antes non permitía a aplicación. Pois non me parece de recibo, falando de recibos, non me parece de recibo que eso, que nunha crise económica co que estamos, nunha pandemia, pois se aproveite que unha aplicación deixe ou non deixe de agrupar para emitirlle 500 recibos para cobrar 2.300 euros, co problema que vai haber de impagos, co problema que vai haber de, non sei, xa, incluso xente que este en Argentina ou que este ou heredeiros ou que se dixo aquí, pois xente que xa non está entre nós agora mesmo, polo menos de corpo presente. Entón, non me parece nin o tempo, nin as formas, nin a ocasión, nin o lugar. Por lo tanto, nos vamos a apoiar a moción do Partido Popular, sabendo que se vai aplicar o rodillo de novo, pero a verdade é que hoxe en día, bueno, a parte de Agua Grove, pois non destaca polas súas explotacións agrogandeiras e, polo tanto, polo rendimento da súa rústica, dos seus terreos rústicos, excepto contados sitios o que si hai un grande abandono das fincas, hai un grande problema a hora de sacar malezas e de invasións de malezas de fincas colindantes con casas, etc. Por lo tanto, o que sí que estaría moi ben é que, por favor, se actualice todos os datos dos titulares das fincas, porque o catastro normalmente sempre é unha catástrofe, e entón non é xa cuestión deste goberno, porque non vexo tampouco capacitado para facelo, pero chegará un momento en que haxa que facer un grande acordo co rural, non só no Grove, sino en moitos máis sitios, un grande acordo con que se fai cos montes, con xente que ten parceliñas nos montes que non sabe nin onde están os marcos, e pois facer grandes unidades de xestión donde saia a sociedade beneficiada, a economía beneficiada, o emprego beneficiado e os propietarios tamén beneficiados. Pero que xente que de hoxe as fincas o que lle custan é pois ter que desborzalas unha ou varias veces ao ano, por lo tanto xa son un custo, e agora lle veñan a poñer un imposto, porque hai que ver cal é a natureza dos impostos. Un imposto se pon sobre algo que produce un beneficio ao seu propietario, non que lle produce un custe
e é oneroso. Por lo tanto, fincas que non teñen produción agrícola, que non hai explotacións agrarias, que non hai explotacións gandeiras que necesiten iso, e se lle veña a facer 500 recibos e para recaudar 2.300 euros na época na que estamos e no tempo no que estamos, permítame dicirlle que é pois unha metedura de pata moi grande deste goberno, como outras moitas, pero bueno. Entón, vamos a apoiar a moción e sabendo que non van a aprobar, pero, por favor, intenten, por todos os medios, actualizar os datos de superficies, parcelas e propietarios de todas as fincas, que iso sí que é importante telo ao día para despois poder tomar decisión no futuro que beneficie a eses propietarios e ao conxunto da sociedade. Nada máis. Moitas gracias, señor Otero. Sí, simplemente indicarlle a concelleira do Partido Popular que deixe a moción como está, porque se eles mesmos din que queren suprimir o imposto este, xa non entendo por que non aproban, entón vamos a apoiar esta proposta. Que planteaban que para o ano podrían suprimirlo. Claro, pues entón, se vostedes o plantean, nós xa pedimos que se aprobe, simplemente. Está cheo de incongruencias, porque na moción que presentaban antes polo tema das taxas para as contratacións, decía que os técnicos tiñan moitísima carga de traballo, de algún xeito había que compensalo. E agora, que pasa? Que a aplicación desta cantidade de recibos non ten carga de traballo, e se supón 2.300 euros, como dice vostede, xa non sei nin para que o fan, sobre todo cando hasta a fecha non se estaba facendo. E me sorprende que plantexe que no 2021 se podería deixar de cobrar, cando resulta que vostede elixe o peor momento, que non termina de entender, creo eu, a situación económica pola que están pasando os veciños e veciñas do Grove. Vostede non o termina de entender. O único que pensa é en subir impostos, e cobrar impostos que hasta a data non se iban a cobrar, ou se non se estaban cobrando, resulta que cabe a posibilidade de que o ano que ven o suprimamos. Oiga, e por que non suprime xa este ano, que é realmente cando os veciños están demandando esta situación? Non lle veo sentido a moción. Por que non vai vostede convoca unha reunión en San Vicente e fala deste tema, a ver o que lle contan os veciños de San Vicente, porque son os máis afectados con esta historia? Porque non vai? O invito a ir, a ver que lle dicen é como, lóxicamente, os toreará como fai sempre, pero, dende logo, que non lle veo sentido a moción. Está dicindo o concelleiro, bueno, un veciño seu mismamente que o ten tal, está bastante cabreado por toda esta situación. No, é que estou falando por todos, porque a mí me chegaron, eu non plantexo esta moción se non me chegan as cousas de algún xeito por parte dos veciños. Entonces, igual que vostede é de San Vicente, eu tamén son do mesmo pobo, e polo tanto podo opinar en función dos comentarios que recibo por parte dos clientes ou dos veciños. Non só vostede fala cos veciños, que tamén eu falo, que tamén son dali, non se olvide. Entón, un lixo, sempre é un lixo. Que pasa? Son 3 euros, non pasa nada. Son 5 euros, non pasa nada. Son 10 euros, non pasa. A usted nunca lle importa a cantidade. E total, no conxunto, encima son 2.300 euros, pero non lle vai a supoñer 10 euros nada a alguén. Por certo, hai xente que cobra, ou sea, que ten que pagar máis do que dice vostede. E outra cousa que me sorprende, encima o lanza, as comunidades de montes están exentas. Pois pregúntenlle ás comunidades de montes daqui por que razón recibiron entón isto, que tiveron que alegar para que non lle cobrasen, recordándolle a vostede que as comunidades de montes estaban exentas, e que ao final fan as cousas a salto de mata e despois van correxindo erros sobre erros. Entonces, eu penso que é mellor pararse a pensar cales van a ser as consecuencias de todo isto e facer as cousas ben. Bueno, sobre todo gravísimo o tema de enviar recibos a xente que xa non está aquí, que menos que actualicen o padrón non actualizar o padrón municipal, senón que comparen os datos que van a enviar antes de enviálos, xa que dice que vostede que son poucos recibos, pois polo menos que os comparen cos datos que temos no concello. Nada máis.
Pasamos a votar esta moción. Supresión do cobro do IBI rústica. Votos a favor? En contra? Queda rexeitada por maioría. Pasamos agora a rogos e preguntas. Polo tanto, solicitolle a todos os que queiran trasladarnos algún rogo ou preguntas, soliciten a palabra. E na medida das nosas posibilidades e capacidades daremos conta do que se propoña. Señor Otero. Ben, a ver se hoxe, despois do terceiro intento, alguén me é capaz de contestar por que, o sea, cal é o modo de contratos das pistas de pádel, ou por que se fai o sistema de autónomos, que planteei esta pregunta 2 veces, supuestamente ibaseme a contestar, sigo esperando. Cal é o formato de contratos e por que ese formato de que ten que ser un autónomo unha persoa para poder traballar nas pistas de pádel. Gostaríame saber cal é o motivo polo que non levou ao Consello Local de Turismo as contas da Festa do Marisco, que ten que trasladarnos para a semana, cando a conta xeral está pechada e cando vostede ofreceu números públicamente sobre a festa. Entón, non sei por que non se os trasladou os grupos participantes no Consello Local de Turismo as cifras exactas da festa. Gostaríamos saber esa razón. En xuño, creo que foi, aprobouse aquí unha moción para comezar o proceso de bonificación do 100% da tasa de terrazas. Non sabemos nada se houve informes, sin informes, sigue motivo, pero sabemos que si se lle pasou a tasa a todas as terrazas. Tamén se nos dixo que había unha terraza, porque xa se falara varias veces, que non cumplía a estética nin o formato da ordenanza, que estaba aberto un proceso denunciado, o sea, de denuncia contra él, pero a día de hoxe sigue montada esa terraza, o sea, ao final saleulle rentable de todo. Cando se vai convocar o Consello Local de Deportes? É relevante, porque nin se formou ainda a primeira reunión do Consello. Non sei, o mellor é posible o distanciamento nesta sala, se vai para o pleno, creo que hai menos xente nese Consello. Como está o Marketplace ou a aplicación esa de Mercanogrove? Se falara que xa estaba a punto de arrancar, ustedes non saben en que situación se atopa. En setembro de 2019 pedíamos que se fora avanzando creando unha ordenanza de patinetes, creo que non se fixo nada ainda, hai un ano alá, entonces gustaríamos saber se vai facer, se vai pasar de todo. Tamén se falou en setembro dese ano, se falou continuamente varias veces, tamén dixeron que iban a facer o cambio do sentido da rúa que pasa de Rosalía hasta a Avenida Portugal, que se cambiar o sentido provocou numerosos accidentes, e sigue provocando accidentes, e sigue sin cambiarla. E, por último, iso vai ser algo breve, cal é o formato que se usou para o contrato da Escola de Música, porque creo que non se sacou o concurso, non sei en que formato se fixo, non sei, pregunto cal foi o formato deste ano, nada máis. Gracias, señor Outeiro. Sí, nos aproveitando que este o pleno de Sport do Brán, queríamos saber como están situacións tan importantes como o orzamento, porque xa estamos en outubro e ainda non hai orzamento deste ano, cun goberno en maioría. Ou seja, non sei que explicación pode ter eso, nada máis que pois que o goberno pois é incompetente en este aspecto, completamente, porque si necesita de meses para facer, bueno, que fará o orzamento xa no 2021 ou 2020. Tamén como está o pexón, para oír polo menos outra promesa incumplida, pois como hasta agora incumpleu todas, pois faga unha nova e así xa sabemos que por onde a que aternos. Tamén que pasa coa ampliación da entrada do aparcamento de atrás da Castelao, por onde a Praia de Taxis e a farmacia, que prometeu 40.000 veces que xa estaba firmado con notario, se iba a comprar, se iba a ampliar, sin tal. Eu dixeralle por activa e por pasiva que polas súas explicacións a min parecime que vostede non sabía nin o que comprara, nin o que deixara de comprar, nin nada, porque nunca foi capaz tampouco de dar unha medida precisa de como iba a quedar a entrada.
si va a poder haber doble carril, si haber carril con beira rúa, si doble carril con beira rúa. Nunca foi capaz de aseverar nada, polo tanto, supoño que era tamén todo un globo cheo de fume. E despois recibimos queixas de xente polos mandos e os códigos de aplicación para pasar a Rúa Castelao dos residentes, e polo visto si teñen un censo de residentes coas matrículas dos vehículos, pois como é posible que haxa residentes que teñan problemas para entrar na Rúa Castelao. Non sabemos como está tampouco o tema da tubaxe de abastecemento da agua do Grove. Agora xa pasou o verán, xa estamos, pois non temos tanta demanda, tanta premura, polo tanto queremos saber se xa está o plan de obras para acometer o seu reforzo e a súa modernización, para ter asegurado por este Concello o abastecemento de aguas. Despois tamén chámanos a atención de que a nova directora de Portos anunciaba 25 millóns de euros de inversións nos portos de Galiza. Queríamos saber se están ao tanto e canto lle toca ao Grove, porque é un dos portos que máis necesidade ten de modernización. Supoño que deses 25 millóns de euros algún haberá pa aquí, e se non é así, si pedir unha reunión ou xuntanza con ela para que lle explique as prioridades que teñan outras vilas que sean superiores ao Grove, cousa que nesta ría xa imposible, e nas rías dos lados, pois polo que eu teño visitado, pois prácticamente tampouco. Despois hai isto é unha cuestión menor, pero bueno, hai un tema no aparcamento en frente xusto do Colexio Rosalía de Castro hai un sinal de prohibido aparcar de 8:30 a 9:30 e de 1:30 a 2:30. Supoño que é o tempo de deixada e recollida de rapaces, pero coa reforma que se fixo, pois se borraron as líneas e non se sabe a que plazas afecta ese sinal. Por lo tanto, pois pediríamos que, a ser posible, afectara ao maior número de plazas que se poida poñer, para que así a esas horas pois aí pois hai moito tráfico de vehículos e poidan parar, facer detencións ou aparcar brevemente para facer a deixada de recollida, e o resto do tempo pois que efectivamente poida ser usado polos veciños e polos que acuden ao centro ou a servicios, etc. E despois nos chamou a atención que na Xunta de Goberno de agosto a Compañía do Gas presentara a renuncia de execución de certas obras con devolución das tasas e polo visto obras que parece que sí que están feitas. Por lo tanto, que queríamos que nos aclararan como está eso, porque me parece que son varios miles de euros o que se lle devolveu a Compañía do Gas, e como si eran fianzas ou si eran as tasas de execución das obras, porque pois lendo o tenor do que se pon na Xunta de Goberno e despois verificando in situ pois as direccións que aí se apuntan, pois nos parece que non nos hai certa disintonía. Nada máis, ten o meu compañeiro. Tres rogos máis. Boas noites. Primeiro, a ver se o meu posto non se usa de posavasos, como é costume. E despois, xa pasando a algo serio, queríamos saber por que o servicio de SPAD non está contando coa psicóloga que normalmente ten, dado que xa que as persoas que usan ese servicio
pois deron o paso pois para deixar un tema tan grave como é a drogadicción, pois ahora mesmo nos están contando coa axuda pois dun psicólogo que os axude nese paso. E parecenos moi importante que se susane canto antes. Por outra banda, detrás daqui do Concello retiráronse os contedores de lixo selectivo e os veciños pois, queixanse de que non saben onde están reubicados e se lle podían reubicar nunha zona próxima a onde estaban, dado que parece que non pasa o camión de recollida por unha instalación dunha grúa ou algo así dunha obra. Pero bueno, se puderan reubicar pois diante ou non sei a posición exacta onde están reubicados. Por outra parte, cando se teñen pensado convocar as subvencións a entidades culturais e deportivas, porque vai acabar o ano e ainda non creo que non están nin as bases para a convocatoria das subvencións. E por último, pintáronse varias entradas de rúas peonís no Concello de Grove. Anunciouse xa varias veces que xa eran as últimas rúas peonís que faltaban por pintar, pero eu vou dicir, a Rúa Castelao non se pintou desa forma, a Rúa Oscura non se pintou desa forma, o Montiño non se pintou desa forma, e hai numerosas rúas peonís que non están pintadas desa forma. E para algo que fan ben, pois pídolle que o implanten no resto de rúas peonís. Nada máis pola miña parte. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Sí, señor Castro. Sí, creo que xa yo dixen o mes pasado, incidir en que, por favor, haixa un pouquiño máis de control nos cargas e descargas, porque constantemente hai vehículos comerciais que queren aparcar nos cargas e descargas e resulta que se atopan durante horas que están vehículos que non son precisamente comerciais nin teñen autorización para aparcar nesas cargas e descargas. Preguntar tamén en que quedou a supresión da taxa de terrazas, porque para a miña sorpresa me decían ainda non hai moitos hostaleiros aos que vostede nunha suposta reunión que mantivo con eles lles había prometido entre eso e outras cuestións e ao final o tachaba de mentiroso a vostede, señor alcalde, porque nada do que ali se prometeu se levou a cabo. Entón, gustaríanos saber que pasou coa taxa das terrazas aquí no Concello. Tamén preocuparnos por como está o tema do pexón e, bueno, tamén tiñamos aquí para preguntar sobre o parking entre Ordes, que xa os fixeron algún dos meus compañeiros. Nada máis. Moitas gracias. Solicito aos compañeros, compañeras, se queredes contestar, pedir palabra, e así vos vou dando a palabra a señora Domínguez. Bueno, pues con respecto ao tema da Xunta de Goberno de agosto o do gas, parece que si o señor Outeiro revisarse ben eso, o sea, é evidente que as empresas cando fan obras depositan fianzas e cando a súa supervisión por parte dos técnicos competentes é a correcta, pois solicitan a devolución da fianza como calquer particular e se lle devolve. Tamén, ti para facer unha obra tes que poñer unha fianza, que é para un alcantarillado, para un agua, para levantar unha acera, para facer un portal. Si realmente despois esas obras non se acometes, pois claro que podes solicitar a devolución da fianza. Ningunha obra que non se fixo non se lle devolve a fianza, vamos, eso seguro. Non, claro. Non. A fianza devolvese sempre. Fagas ou non fagas a obra. Si non faz a obra, tes que renunciar á obra e devolvese a fianza igual.
cando fa a obra, revísase que os espacios públicos estén en condicións. Se están en condicións, devólvese tamén. Non sei cal é o problema que ten o señor Outeiro con eso. Sí, foi unha renuncia de execución de obras. A empresa renunciou a facer unha serie de obras que tiña contempladas. Pero eu digo yo que non. Si me di que obras son, eu contéstolle, pero si me está dicindo que non están feitas, pareceme moi raro que se equivoquen moitos técnicos, porque para ese tipo de cousas vai personal de aguas, personal de almacén, aparelladores. Eu encantada de poder atenderlle no sitio concreto, que vou a decir que non é así, sobre todo con temas de gas, e vou a decir por qué. Porque en algunhas zonas hai mobiliario, porque en principio acometeron, pero porque estaba noutra fase, e enfrente, que é a obra que tiñan solicitado, pois agora non van a acometer, e iso é en varios sitios. Na rúa Luis Amestre, en varios sitios, por exemplo. Enténdeme que lle explico? Eu podo entrar? Sí, bueno. Pero bueno, eu encantada de desplazarme e explicarlle. Tras do Concello retiráronse evidentemente porque non pode entrar o camión. Acaba de instalar aí un andamiaje e non pode pasar por toda esta calle. Entonces cambiamos os do orgánico por lateral, que o de lateral sí que pode entrar pola guieira, e os outros, lóxicamente os veciños, teránse que desplazar ou a xunto ao Banesto ou despois do andamiaje xunto, o sea, non é moi complicado, Enténdeme o que lle digo? Non se pode, se quitaron os de reciclaxes e se trasladaron ao final e ao principio da rúa, e só se cambiaron os de carga trasera, porque ese camión sí pode dar a volta pola guieira. O outro, o de carga lateral, é imposible acceder á calle. Estuveron intentando recortar un pouco o andamio, pero é imposible. Entonces os veciños teñense que desplazar neste tramo de rúa ou hacia o xulgado ou hasta o Banesto ou Santander. Son tramos bastante pequenos, non é? Moitas gracias, penso que non teño nada máis. O señor Otero, o tema da terraza, se lle pasou o aviso á policía, fixeron o informe, e a verdade que estamos ás pensas do que dite, pero si se lle foi notificado. En respecto ao señor David Torres, polo tema do pintado das rúas Peonís, a verdade que vamos a seguir con co pintado, pero resulta que a persona que estaba pintada tiña un contrato 6 meses, rematou o contrato hasta nova puñamos en marcha, pero as rúas Peonís todas que están marcadas no Concello de Grove van a levar o mesmo diseño a estas que fixamos. Eso témolo claro, canto antes teñamos unha persona que se poida pintar. O tema das terrazas, o que se me dixo a toda a terraza que se me pasaría o cobro solo 2 meses, julio e agosto. No, bueno, pues nos informamos de xulio e agosto, así se me notificaba, mas fun eu personalmente, neste caso, a un por un, que solo solicitaran xulio e agosto. Pois era o que pasaba sempre, así se foi o que se había acordado aquí. No?
unha cousa que se dixera que poderían ampliar mal a terraza en caso de que houbera espacio para eso. Pero ao cobro, que non se lle pasaba ao cobro, eso non. Pois eso foi o que realmente pasamos, desde o mes de julio e agosto. Eso, pero outras cousas non tenemos que dicir. Boa noite. Con relación á Escola de Música, por suposto, a contratación fíxose a través de un proceso público, igual que se ten feito en ocasións anteriores. De feito, non, a ver, o que foi é un proceso máis lento do que debería o anterior curso. Por unha serie de circunstancias fíxose moito máis lento do que se desexaría, non se cumplíronse os prazos, pero non se abriron, non se acabou o proceso no tempo que estaba predestinado inicialmente, porque non se presentaron ofertas no primeiro momento e houve que volver a abrir o prazo. Estou falando do curso pasado. E entonces alongouse moito no tempo. Este ano si se presentaron no plazo que se tiñan que presentar, abríronse os sobres cando tocaba e entonces o proceso foi no tempo que tiña que ser. A idea era empezar as clases, de feito incluso o 1 de outubro, non pudo ser, iniciaránse en canto se teñan formados grupos o antes posible. Paralelamente, abreuse xa o prazo de matriculación para saber con cantos rapaces se podía contar para iniciar as clases unha vez acabado o proceso de contratación. Así mesmo tamén se está traballando na formulación de un reglamento xeral da Escola de Música que xa pasou a exposición e terá que vir, unha vez cumplidos todos os prazos, os trámites, que vos los pode explicar mellor o secretario, que son os trámites legais, virá a pleno. Pero iso é un regulamento do funcionamento da Escola de Música. Pero o que é a contratación, de feito este ano saleu por 4 anos, por un ano prorrogable hasta 4. Non faría, si non hai ningún tipo, o sea, si se cumplen as cousas tal e como está establecido tanto por parte da empresa como polo Concello, non hai que sacar a contratación ano a ano. En canto a sinal de aparcamento da calle Rosalía de Castro, cando se fixo as obras, realmente, pois, sí, claro, fixose un asfaltado en esa zona e entonces borráronse as raias, non se volveron a pintar porque se estaba constatando de que non se estaba utilizando como tal e por eso non se volveu a pintar. De feito, era para ni siquiera colocar a sinal porque non, o sea, a constancia que tiñamos da policía que iba ás entradas e as salidas é que realmente en ese colexio como en outros hai máis problema quizá desde aparcamiento na calle Conchases, que os pais aparcamos de maneira incorrecta sobre todo a hora de recoller os rapaces, e que en esta rúa que os rapaces que teñen, que os pais aparcan, suben andando o resto da calle, e outros que paran xusto no paso de peatóns, e a policía facilítalles eso para que o rapaz baixe do coche, entre dentro do colexio e siga e non se formen grandes aglomeracións. Pero volveremoslo a revisar co xefe da policía e en caso de que vexan que sí que sería necesario facer unha reserva de plaza para os pais, pois pintarase e, o sea, pedirase un informe e mandarase pintar en caso de que sea utilizado e de que se vexa, sobre todo, máis seguro para os nenos. Gracias. Señora López. Ahora, ¿cuál es el número 3? Con relación ao Marketplace, estánse ultimando pequenos detalles. Estamos en conversacións coa empresa e tamén cos negocios para que non teñamos problemas a posteriori, deixar todo ben zanjado e que non haxa problemas. Estimamos que nas próximas semanas os comercios poidan empezar xa a subir o stock
a modo de proba, poidan empezar a manexalo eles pola súa conta. Pola miña parte esperemos que o máis pronto posible, nas próximas semanas, penso que podemos lanzala xa. Ben, gracias. E creo que non hai máis cuestións. Ben, me corresponden a min, menos as de deportes, que o compañeiro me dixo. Ben, Consello Local de Turismo. A non presentación das contas é culpa do Concelleiro de Turismo, polo tanto, eu mesmo. Non poden reunir toda a documentación e toda a información, concretamente hasta despois do Consello, e como non tiña exhaustivamente absolutamente todas as partidas e contas, por iso non quixen presentala, porque podía ser incompleta. Si os datos xerais, pero non máis exhaustiva, pero espero completala esta semana. A verdade é que non ten a capacidade que tiña a anterior Concelleira de Turismo, que en eso estaba claro que está moito máis preparada que a min, e a preparación das contas pois era diferente. Ordenanza de patinetes é unha cuestión que, en todo caso, coa ordenanza de tráfico a nivel local teremos que ampliar ou teremos que modificar para darlle cabida a esta cuestión. A entrada, o cambio de sentido Rosalía a Avenida de Portugal, certo, aí non temos excusa, nin temos disculpa. Nos estamos retrasando, xa lle pedín ao xefe de policía que este e outros cambios de sentido que lle temos pedido, a ver se somos capaces de implantalo xa. Este realmente se pode facer en calquer momento, insistirei, á espera de outros cambios que tamén estamos pendentes. Orzamento 2020, pois antes de que acabe o 2020 esperamos traerlo para aprobalo, pero xa lles adianto, eu espero, e xa sei que despois me critican sempre, porque tamén pasa co Pexón, certo que eu me lanzo moito á piscina e sei que en política isto non se debería de facer, adianto moitas datas e despois teño que reconocer que non se cumplen. Pero eu espero que podamos traer o orzamento 2020 a un extraordinario neste mismo mes de outubro. Pexón, temos o informe favorable, por certo, do Oficina de Urbanismo dende a semana pasada, finales da semana pasada, polo tanto está recente. Ahora temos que completar os informes pertinentes para poder traerlo a pleno. Este é o que corresponde á Secretaría e tamén creo que un informe económico financeiro desde intervención. Non lles poño datas, pero sí que antes de que acabe este exercicio e de que acabe este ano 2020 podamos traer o Pexón a pleno para a súa aprobación provisional. A ampliación de entrada entre hortas, bueno, pois é outro das cuestións que teríamos que haber sacado xa adiante. Perdón, señora Alcalde, aprobación provisional. Sí, claro. Temos aprobación inicial, ahora estamos coa provisional, mandarlle a Xunta e, en todo caso, cando a Xunta informe sería a definitiva. Inicial, provisional, definitiva. Ahora é a pleno a provisional. E ampliación, entrada entre hortas, pois tampouco teño moitas excusas. É certo que xa teria que estar feita. Seguimos aí debatindo, intentando chegar a un acordo coa propiedade para ter algún par de metros máis que nos permitan ampliar a 8 metros a entrada ou case a 10, pero estamos totalmente estancados e a verdad que é unha cuestión que si leva retraso e ainda levará un pouco máis de retraso porque, como lles digo, non está pechada. O do mando dos pivotes de Castelao me chama a atención, consultarei coa policía porque aquí non cambiou absolutamente nada, polo tanto teñen que seguir funcionando e teñen que ser os mesmos. Abastecemento de agua Grove, pois miren, mañán estou convocando, mañán pola tarde, unha reunión en Santiago coa conselleira e a presidenta da Mancomunidade do Salnés para falar desta cuestión. Espero, aínda que non confío, espero que a conselleira nos dé boas novas respecto a esta actuación tan necesaria e urxente, primordial para a nosa vila. Pero non son optimista nin confío. Respecto aos 25 millóns de euros, dicía o señor Eladio que con sorpresa veu como a directora de Portos anunciaba actuacións por 25 millóns de euros. A min tamén me sorprendeu e a sorpresa maior é que creo que para o Grove non ven absolutamente nada, porque a obra máis importante, que era a ampliación de Porto Meloxo, aínda están volvendo a refacer o proxecto. Polo tanto, me dá que no Grove en Portos non vamos a ter infraestructuras
mínimo hasta dentro de 4 anos. Todo o que fora menos de 4 anos sería unha sorpresa para min e sería o primeiro en aplaudir que se fixeran estas actuacións en portos aquí en Galicia. Respecto ao tema da psicóloga do SPA, temos que cubrir esa baixa porque é unha baixa por xubilación. A psicóloga xubilouse e agora teremos que iniciar o proceso de contratación. Subvención de Cultura e Deportes, pois esta mesma semana temos unha reunión o Concelleiro de Deportes e eu mismo cos clubes deportivos para informarlles de cambios na subvención, sobre todo no montante. Este ano, polas excepcionalidade do mesmo, vamos a reducir un pouco a cuantía dos 97.000 euros que dedicábamos ao deporte, e as subvencións de cultura, a Concelleira de Cultura, que hoxe non pudo asistir a este pleno, ten previsto un reparto nominativo das subvencións de cultura porque non están en condicións de poder cumplir as bases por falta de actividade. E, como digo, fora das que non son estrictamente de deportes, se non me equivoco, teño unha máis. O control de cargas e descargas en xeral, certo é que temos que insistir coa policía porque teñen un fin determinado, que son os vehículos dos profesionais, e non pode estar aparcando ali calqueira que non teña esa autorización. Creo que temos contestado a todos os rogos e preguntas, polo tanto, se máis temas que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias e boas noites. Se mandó bancos el viernes, ¿no? El IBI se mandó bancos el viernes. Por eso cambiará un pouco. Sí, cambia un poco. Lo que pasa es que María